Pois moi boas tardes a todas e todos. Imos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de novembro, saudando o público que nos segue tanto dende este salón de plenos como dende a retransmisión. Punto primeiro, a aprobación se procede do borrador da acta da sesión ordinaria do 30 de outubro de 2025. Apróbase por asentimento. Seguinte punto, señor secretario. Punto 2. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2025 enumeradas do 2025-003897 ao 2025-004721. Punto 3. Dación de conta de execución orzamentaria correspondente ao terceiro trimestre de 2025. Para dar conta da execución orzamentaria, ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes a todas e a todos. Pois seguimos avanzando, non tanto na planificación como na execución dos proxectos que forman parte do noso plan estratégico para Ferrol. Se cumple o que avanzamos, é o que suele suceder pois cando se traballa organizadamente, non? Avanzamos os proxectos no noso primeiro orzamento, no presupuesto do 2023, e as cifras evolucionaron... E as cifras evolucionaron acorde aos proxectos que elaboramos, que presupuestamos, licitamos, e que gracias a todo ese traballo feito no 23 e no 24, pois agora estamos a executar. E cos fondos conseguidos, importante dato, porque, bueno, sen os fondos conseguidos por este alcalde de outras administracións, pois non sería posible ter uns presupostos tan ambiciosos. Uns presupostos históricos, pois son os máis altos da historia deste concello. Neste punto, damos conta da execución no terceiro trimestre de este ano e no punto seguinte traemos os presupostos do ano 2026, que aínda serán máis altos, porque así traballa unha administración seria, con coherencia, con planificación e con rigor, dando conta do que se fai e xa anticipando a planificación do 2026. Este foi un trimestre moi intenso e de moito traballo, non? Pois miren se foi intenso que, analizando o mesmo período, o terceiro trimestre dos anos 22, 23, 24 e 25, se ve moi claro, clarísimo, pois un moi alto grado de execución. Moi alto grado de execución tanto en ingresos como en gastos. Non imos estendernos en moitas cifras. Vemos que a cifra de execución foi aumentando ano a ano, de xeito que no 2025 aumentamos 12 millóns de euros na execución dos ingresos e aumentamos 15 millóns de euros a execución nos gastos con respecto ao ano 2022. Así, no pasado trimestre alcanzouse a cifra de 58,7 millóns de euros en ingresos e 57,2 millóns en gastos. Polo tanto, é o maior grado de execución presupuestaria no terceiro trimestre nos últimos anos. A 30 de setembro xa van executados o 64% dos ingresos e o 62,2% dos gastos. E no capítulo 6, o capítulo de inversións, que é o que lles trae a vostedes pola calle da amargura, porque agora xa ven cos seus propios ollos os datos, non? Pois no capítulo 6 de inversións, un 45% de execución a 30 de setembro. Pois fíxense se foi un trimestre intenso en execución do capítulo de inversións que aumentou un 460% o importe executado do capítulo 6 respecto ao 30 de xuño. Un 460% en 3 meses, non? Pois casi 6 millóns de euros máis.
seguimos a nosa folla de ruta avanzando na execución dos orzamentos e xa iniciadas todas as obras dos grandes proxectos do mandato e tamén, igual de importante, os temas do día a día, que estaban, como xa sabemos, pois sin contrato e sen regularizar. Porque claro, como non facían orzamentos, pois non atendían as necesidades do día a día. Ferrol sigue liderando a licitación en Galicia. A licitación a data de hoxe supera os 240 millóns de euros. E cando pechemos este ano, os datos e as cifras pois aínda serán mellores. E esta é a senda de estabilidade orzamentaria que continúa no ano 2026, que cos orzamentos que imos presentar no seguinte punto. Seguiremos traballando na planificación, como fai un goberno serio, e co rigor necesario para poder levar a cabo o proxecto de transformación de Ferrol que elaboraron os veciños e as veciñas, cumplindo co noso compromiso e asumindo as nosas responsabilidades. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Turno do Grupo de Ferrol en Común, señor Suárez. Moitas grazas. Un saúdo a todos e todas, compañeros e compañeras de corporación, as persoas que están vendo este pleno. Hoxe vexo a señora Sanjurjo especialmente iluminada na exposición dos seus argumentos. O malo é que hai máis contos que contas, como vostede di, pero a inversa. Xa que o executado neste orzamento, se rascamos un pouco a pintura, este olor tan agradable, pois podemos ver como o que está executado é o gasto de persoal, que evidentemente é ineludible, e o gasto no capítulo de prestación de servizos, o capítulo 2, que tamén é ineludible. Eu me pregunto se vostedes saen á rúa, se saen destas 4 paredes no día a día e ven como está a cidade, como está a recollida de enseres, como están as fochancas en cada unha das rúas, a iluminación, como están os nosos barrios, e o que lle preocupa a xente, as múltiples queixas que chegan, supoño que como aos grupos da oposición, a vostedes tamén, que non son nin tan sequera respondidas polo goberno. Eso son as contas que vostedes ten que ocuparse e non os contos que din aquí de execución. Por outra banda, non sei que cálculos fai, pero nese trimestre o grado de execución do investimento é un 10%. Eso significa que de todo o que proxectan, programan, traen aquí como grandes infografías que van cambiar e mudar a cidade, seguimos todo igual, un motor a ralentí, con grandes movimentos propagandísticos, pero como digo, a cidade, eu creo, e o noso grupo cree, e creo que é unha percepción xeral, está peor que nunca na prestación de servizos públicos a todos os niveis, transporte, mantemento, todo o que os cidadáns a través dos seus tributos queren que se lle satisfaga as súas necesidades, é totalmente deficitario e a xestión deste goberno suspende e con moi mala nota. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, creo que en este pleno municipal, cando menos vamos a ver de maneira evidente cando menos 2 aspectos fundamentais da súa política. Primeiro, as súas previsións, as súas intencións e despois a realidade. E creo que o avance da liquidación deste terceiro trimestre do ano 2025 deixa moi clara cal é a realidade desta cidade. Decía a señora Sanjurjo que non se ia estender moito en cifras. Non vai a ser que se lle vexan as costuras a un goberno local que ten unha execución orzamentaria deste terceiro trimestre que o que evidencia unha xestión nefasta. Insisten vostedes neste famoso terraplanismo do Partido Popular de negar a evidencia, que a terra redonda, que es plana. Vostedes insisten que o nivel de execución é ridículo. Bueno, pois non, vostedes veñen a este pleno e nos dicen que aumentamos un 400 por 1000% en 6 meses, en 3 segundos, respecto del año pasado, en el momento concreto en que le voy a decir ahora mismo. A realidade é que o nivel de execución destes orzamentos para o ano 2025 é ridículo. E o problema xa non é que o sexa respecto deste terceiro trimestre, é que vostedes, desde que chegan ao goberno desta cidade, teñen uns niveis de execucións ridículos.
neste terceiro trimestre un 10%, pero que a liquidación do ano pasado, do ano 2024, non chegaba nin ao 8% dos investimentos previstos, un 7,84%. Nos venen a decir aquí que as previsións de gasto para os orzamentos son produto de os fondos conseguidos, da súa magnífica xestión política capaz de chegar a acordos con outras administracións. Sabe vostede canto diñeiro aportou a Xunta de Galiza desde que se iniciou o ano até a día de hoxe, a finais do terceiro trimestre, ao Concello de Ferrol? 0 euros. No avance da liquidación, a Xunta de Galiza aportou 0 euros. Vostedes nos dixeron e consignaron no orzamento 29 millóns de euros de transferencias que iba a facer a Xunta de Galiza ao Concello de Ferrol para desenvolver investimentos, para convertir a cidade nunha especie de maravilla. Iba a ser a cidade con máis investimento de todo o país. Deses 29 millóns, a Xunta de Galiza ten aportado 0 euros ao final do terceiro trimestre. Quedan 3 meses. E neses 9 meses que levamos, eses maravillosos fondos conseguidos que lle valen a vostede para facer propaganda de maneira reiterada, se convertiron en nada. Sabe vostede cal é o nivel de execución das transferencias de capital, eses fondos que vostedes consignan para que entidades e colectivos desta cidade poidan desenvolver as iniciativas que vostedes non fan? Sabes cal é vostede o nivel de execución deses fondos? Un 10,9%. Un 10,9% ao final do terceiro trimestre do ano. E sabe que fan ben? E aparte fan moi ben, pagarlle aos bancos. A execución da amortización de débeda neste final de terceiro trimestre do ano supera o 75%. É dicir, vostedes paganlle aos bancos máis do que deberían pagarlle. Un 77,27% ao final deste trimestre. E sabe cantos ingresos teñen vostedes recadado desa magnífica xestión con outras administracións? Un 1,57% de que vostedes dixeron que iban a recadar para poder desenvolver proxectos ou prestar servizos públicos nesta cidade. Un 1,57% dos ingresos de capital que vostedes lle dixeron aos veciños e veciñas de Ferrol que iban a ser capaces de conseguir. E esta é a realidade. Isto é os datos que aparecen nesa liquidación. E o resto é falsidade, é mentira, é propaganda. Tanto é así que mesmo isto que vostedes repiten permanentemente da estabilidade, até eso é falso. Até eso é falso. Nesta liquidación, neste avance da liquidación do terceiro trimestre, se afirma que a día de hoxe o Concello de Ferrol non cumpre coa estabilidade orzamentaria, nin coa estabilidade, esa famosa estabilidade que poderían vostedes chamarlle austeridade. Pero esa famosa estabilidade que non se cansan de repetilo, nin con iso cumpren. Por tanto, deixen de enganar a xente e empecen a asumir a realidade que temos todos e todas diante. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e todos. Señora Sanjurjo, eu hubes empezado a súa intervención con vamos a contar mentiras trailara e hubes rematado con colorín colorado, porque foi o que fixo. Os datos oficiais de execución son moi claros. Ferrol executou o 36% ao final do terceiro trimestre en un 10% de inversións. Mire, se levaran executado o 45% das inversións, como vostede ha dicho aquí, que é mentira, algunha veríamos na calle, non? A parte de cortar árboles, veríamos algunha obra na calle. Non vemos ninguna, Entonces, ese 45% non nos cadran. Non minta. Non vai a ser que teñamos que preguntarlle á interventora cal é a execución oficial. Non estamos falando de que estamos no primeiro trimestre do ano, que no primeiro trimestre do ano pois moitas cousas teñen arreglo. Estamos no terceiro trimestre dun concello que debería ter executado a maior parte do orzamento.
E vostedes, mentras tanto, intentan convencer a cidadanía que todo vai ben. Pero a realidade é teimuda. Ferrol non avanza porque o seu goberno non funciona. Vostede di, vamos mellorando a execución a medida que pasa o tempo. Pois o está mirando ao revés, porque mire, en 2023 que había unha execución compartida, a 31 de decembro foi do 66%. En 2024, do 55%. En 2025, de momento, levamos o 36%. Xa lle auguro que a final de ano non vai ser unha execución espectacular. Xa lle auguro. O sea que cada ano peor. Como arreglamos? Pois con propaganda, como a que acaba de facer vostede aquí. Porque vostedes presumen de orzamentos, pero logo non o saben executar. Moi ben, lle vamos a dar unha medalla porque fixo 3 orzamentos en 3 anos. Por certo, ningún 1 de xaneiro como prometeron en campaña electoral, e despois non son capaces de executalo. Lles queda lles queda un orzamento para executar. Non sei se se van a poñer a traballar ou simplemente o van a plasmar nun papel. Bueno, señor alcalde, vostede é un alcalde a tempo parcial e creo que eso se está notando na cidade e se está notando na gestión diaria. Un alcalde non está, pois está claro que a cidade está parada. E levábamos moito tempo parado. Veo aquí a decirnos, señora Sanjurjo, que aumentan os ingresos. Home, se lle subiron os impostos aos cidadáns, como non van a aumentar os ingresos? A auga, o IBI, os comedores escolares, claro que aumentan os ingresos. Conseguiron fondos. Bueno, a Xunta de Galicia firmou uns convenios que só firma cando gobernan vostedes, eso é o que lle importa a Ferrol a Xunta de Galicia, e de fondos europeos van xustiños. Conseguiron o edil, que xa o conseguiu Vicente Irisarri no seu momento, e Jorge Suárez no seu momento. E non recordo máis, ou igual vostede máis pode decir. Entonces, bueno, ejecutar o 10%, que significa? Pois significa que os barrios siguen igual ou peor, que os equipamentos non se renovan, que Ferrol perde oportunidades que seguramente non volvan. E vostede insiste nas licitacións, que ainda non aprendeu o que é licitar e o que é executar. A ver se o dá aprendido. Publicar pregos é doado. O difícil é transformar o orzamento de obras. E niso a súa xestión é a peor de anos. Xa lle digo, non compare cos gobernos anteriores, porque vostedes teñen a maioría absoluta, 11 asesores e todas as competencias na Xunta de Goberno, e teñen os peores resultados de execución dos últimos 15 anos, que vostede non se acorda, tapa os porcentaxes e as cifras cando lle interesan, pero eu recordo eu. Por eso hoxe lles digo que xa non hai excusas. O problema non é o orzamento, o problema son vostedes. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora concelleira de Facenda, turno de réplica. Pois moitas grazas, señor alcalde. 11 asesores, polo menos señor Fernández Beceiro, veñan cos presupostos leídos, non? Se os leera, vería que se reduxeron o número de asesores. E ademais xa lle dixen neste mismo sitio, nesta mesma silla, que cando queiran vostedes o reducimos a mitad, porque vostedes prescinden dos seus, e xa digo, cando queiran. Vostedes tres retorcen os números e sacan cifras inventadas ou retorcidas nun intento desesperado de engañar a xente, pero vostedes xa non engañan a ninguén. Non lles vou a explicar a estas alturas como se calcula un porcentaxe de execución do orzamento. Imos xa polo cuarto presuposto deste goberno, xa levamos 2 anos e medio, e aquí xa hai que estar aprendido. Aquí xa hai que estar aprendido, xa non estamos en clase. Estamos na segunda metade do mandato e presentando os cuartos presupostos. Permítame decirlles que non lles vou explicar como se calculan as porcentaxes de execución. O capítulo 6, que dice o señor Fernández Beceiro,
Bueno, pois xa sei que acabo de decir que non vou explicar como se fai, pero é que é tan fácil o cálculo. O capítulo 6 do orzamento que estamos dando conta son 16 millóns de euros e o que levamos executado son 7 millóns e medio. Non fai falta calculadora, non fai falta facer regla de 3 para saber que é o 45% que dixen na miña primeira intervención. En fin, xa digo, me desdigo a mí mesma porque xa dixen que non lles iba a explicar a estas alturas como se len os presupostos, pero bueno, hasta unha ten a veces debilidades. As contas son estas: 57 millones de euros de execución a 30 de setiembre e 7 millóns e medio de execución no capítulo 6. Os contos vostedes saberán a quen llos contan, pero xa non engañan a nadie. E a vostedes tres, os ferroláns, xa os teñen máis que fichados. Señor Fernández Beceiro, o señor Mato sempre presume de coherencia, de que o máis importante para él na política pois é a coherencia, non? E o digo porque, bueno, a semana pasada foi o pleno da Diputación, vostede aplaudiu. Bueno, eu a vostede non o vin, pero bueno, supoño que estaría, porque se presentaban os presupostos do 26, supoño que estaría. Aplaudiu, digo, aos seus compañeiros socialistas neste punto, cando deron esta mesma execución. E ali, o capítulo 6, a execución era dun 19%, menos da mitad do que estamos dando conta aquí. E a vostede lle pareceu estupendo. Vamos, digo eu, para eso é vostede asesor ali, Entón resulta que un 19% ali é estupendo, é moito, e aquí un 45%, pois é moi pouco. En fin, isto explica moitas cousas, desde logo non coherencia, e permítame que lle diga, se así son os pastores, pois como serán as ovellas. Non me entenda mal, señor Fernández Beceiro, non lle estou chamando a vostede ovella. Simplemente constato o que sempre pide o señor Mato, que é coherencia. Pois neste punto a coherencia, a súa coherencia e a súa xestión se fugaron xuntas. É unha evidencia a crisis na que está o Partido Socialista. A nivel nacional, Pedro Sánchez xa non sabe que argallar para seguir no poder. Non fai presupostos. Dígalle que veña aquí a Ferrol, a un pleno, que aprendería algo, polo menos aprendería a facer un orzamento que xa levamos 4. Porque con este alcalde e con este goberno en Ferrol se fan as cousas como hai que facelas. E xa lle digo, este alcalde e este goberno non imos permitir que a deriva do Partido Socialista contagie a Ferrol. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Eu pensaba que as eleccións ainda eran no 27. Este tono mitinero, falto de respeto cara a argumentos da oposición, non sei a que ven. Certamente, se vostede gastou 7 millóns de euros en investimento, creo que debe revisar a ver se lle están roubando, porque na cidade non se ve absolutamente nada. Dígame que obras están executadas, vemos unhas catas na muralla, un leve arranxo da rúa da igrexa, alguna cousiña por aí. Se eso costou 7 millóns de euros, vai moi cara a vida e non o sabemos. Creo que aquí o que unha vez máis está a presentar é unha maquillaxe dunhas contas que non son quen de executar, ou a resposta ante as críticas legítimas da oposición son as de sempre. Pedro Sánchez e despedir os nosos secretarios de grupo, é o único que fai. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Bueno, que vostedes non nos van a explicar como se calcula o nivel de execución dun orzamento, eu creo que é evidente, porque non o saben. Ou polo menos o señor Sanjurjo non o sabe. E que eu empezo a ter dúbidas, sinceramente, señor Rey, empezo a ter dúbidas de que se crean o que din. Sinceramente, empezo a creer que realmente se creen o que din. O nivel de execución de toda a vida, son obrigacións recoñecidas respecto dos créditos definitivos. De toda a vida. E o 20% é o doble que o 10%. Pero bueno, sinceramente, é que a súa maneira de facer política cada vez é máis sorprendente pola falta de argumentos, pola falta de razóns e ademais
pola falta de coherencia, porque é moi difícil ter un debate con vostedes cando vostedes carecen de argumentos e o seu é unha especie de caos e de palabras valeiras de contido que non teñen ningún tipo de trasfondo detrás. E despois, mire, é que hai outra cousa. Tampouco fai falta que nos digan como se calcula o nivel de execución, porque no terceiro trimestre non, pero na liquidación do ano aparece. Hai unha casilla ali que lo pone, porcentaje. O único que temos que facer é ler. Supoño que ata agora recoñecerá que sabemos ler, porque chega un punto en que os seus argumentos son tan peregrinos que parece que até cuestionan que o resto das persoas que estamos aquí teñamos capacidade comprensiva da leitura que facemos. Pero aparte diso, os argumentos que vostedes exponen para justificar a súa execución do orzamento no terceiro trimestre é ningún. Que rematen vostedes a súa intervención falando de Pedro Sánchez, sinceramente, é ridículo. É ridículo. Falen vostedes, defendan vostedes a súa xestión, se teñen algo que defender, que parece que non, que senón non usarían argumentos dese tipo, e nos daremos a nosa opinión ao respecto. Pero este tipo de argumentacións e razonamentos que están vostedes facendo é que o único que está facendo é desprestixiar a súa posible xestión, que, como lle decía ao principio, eu empezo a ter moitas dúbidas de que vostedes se crean o que din. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora Sanjurjo, xa lle fixo o traballo o señor Rivas. Xa nos explicou como se calcula o porcentaxe de orzamento. Levamos aquí uns anos xa, e sempre o calculamos así. Igual vostede, que sabe de números, ten outras fórmulas. Seguramente ten outras fórmulas que lle interesan, pero non son as que son. As que son é o que acaba de decir o señor Rivas. Non hai volta de folla. Volvo a repetir, pois se non se quedou claro, a execución do orzamento a finales do terceiro trimestre é do 36%. Me reafirmo neso. E a execución dos investimentos é do 10%. E tamén me reafirmo. Non sei se son pastor ou oveja, pero é o que hai. Volvo a decirlle, sigue confundindo licitación con facer uns pregos, que os manda contra... Vostede fai o prego, o manda a contratación e xa di que está licitado. Non, que faltan pasos, señora Sanjurjo. Está en contratación. Bueno, fan a conta do que está en contratación e salen moitos millóns. Perfecto. Pero ahora hai que sacalos á calle, que esa parte é un pouco máis difícil. E bueno, mire, vostede cando non é capaz de defender a xestión e se pone nerviosa, recurre a Pedro Sánchez. Non sei se ten algo, eu empezo a pensar mal xa. Cada vez que se atasca na defensa da xestión, vostede recurre a Pedro Sánchez. Si quere, lle digo eu un título dunha película, Anatop Up. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora concelleira de Facenda. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois este é o nivel que temos, este é o nivel que temos. Bueno, señor Rivas, moito lle molesta a vostede que se fale de Pedro Sánchez. A verdade, non sei, será porque lle mandan darlle a razón e ten que darlla. Eu falo de 20 segundos de Pedro Sánchez e vostedes dedican as súas, como non teñen outra cousa que facer, pois falan vostedes. En fin, eu quero lamentar a súa actitude, de verdad. A actitude dos tres voceiros. O avance de Ferrol, non. Pasaron de estar estancados no enfrentamento a competir entre vostedes, pois a ver quen sae na prensa ou quen inventa pois o bulo máis gordo, non? En fin, sigan así, a ver quen gana na súa competición, que ten esa bancada, a ver quen gana na competición do non e na competición do bloqueo. Nos imos seguir traballando para que Ferrol siga crecendo tal e como indican os datos. Máis dun 60% de execución orzamentaria,
a 30 de setembro e desarrollando un proxecto de transformación da nosa cidade que é público e poden ver na páxina de contratación do Estado. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Dada conta da execución orzamentaria, pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 4. Proposta de aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2026. Ten a palabra para a presentación do orzamento para o exercicio 2026 novamente a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois cumplimos coa Perdón, nosa... un segundo. Perdón. Imos a dar máis tempo, duplicamos o tempo, se lles parece, no orzamento, en que trataremos de cumplir. Eu poño os 5 minutos igual. E somos flexibles. Perdón, Pois non teño o 10 aquí. Palabra concelleira, desculpe. Pois moitas grazas, señor alcalde. Pois decía que cumplimos coa nosa palabra e cumplimos co noso compromiso. Compromiso de dotar a Ferrol de estabilidade presupuestaria e de elaborar presupuestos todos os anos para poder invertir en Ferrol e para poder xestionar os servicios do día a día. Damos continuidade aos compromisos orzamentarios xa iniciados gracias á colaboración doutras administraciones, especialmente a Xunta de Galicia. E poderemos acometer todas esas inversións gracias á planificación, á seriedade e á rigurosidade no manexo dos fondos públicos deste concello. A única maneira de proceder que asegura a atención á cidadanía, así como a solvencia e a credibilidade financiera do concello. Un presupuesto para o ano 2026 coa cifra máis alta da historia de Ferrol, casi 100 millóns de euros, aumentando o presuposto do 2025 nun 5,71% e un 23,2% o orzamento que fixemos no 2023. Antes, por desgracia, pois Ferrol non tiña proxecto de cidade. Por iso elaboramos e aprobamos a Axenda Urbana Ferrol 2030, que marca a planificación da cidade en todos os ámbitos. No ano 2023 puxemos as bases para traballar nas actuacións e nos proxectos que agora xa están en marcha, facendo unha planificación plurianualizada ata o ano 2027. Continuamos esa planificación nos presupostos do 26. Van 12,4 millóns de investimentos para seguir evolucionando o proxecto de Axenda Urbana Ferrol 2030. É moi importante. Por cada euro de investimento dos ferroláns conseguimos outro euro doutra administración. Iso é xestionar. E conxelamos todos os impostos. Mantenemos todas as bonificacións e conxelamos os tributos, as tasas e todos os impostos que dependen da vontade municipal. Iso é xestionar. Os veciños e veciñas non teñen a culpa da mala xestión dos gobernos anteriores, polo que nos toca facer un maior esforzo de xestión. Por iso é tan importante crecer para ter máis veciños e veciñas que sumen, para así poder reducir a presión fiscal nos próximos anos. Outro obxectivo que nos marcamos nada máis chegar foi conseguir fondos europeos. E os conseguimos hai apenas 2 meses. Conseguimos o maior importe de fondos europeos para Ferrol dos últimos anos. Máis de 6,5 millóns de euros. Que nos fan moita falta, porque hai moito que invertir para conseguir transformar esta cidade, sobre todo despois de tantos anos de abandono. E blindamos o gasto social. Sube un 15% en políticas, o gasto de políticas de bienestar social e de igualdade. Este é o orzamento das persoas.
e incorporamos persoal municipal para poder atender aos veciños e as veciñas, porque hai que destinar os recursos ao importante. Mentras, a alcaldía dá exemplo de austeridade baixando un 10,5%. E crecen un 15,45% os servicios do día a día. Se poden ver en números. Nas inversións se ven prioridades importantes para a transformación de Ferrol. Destacamos a cidade do deporte, con 5 millóns de euros, o saneamento do rural, 800.000 euros, un plan de aglomerados para seguir mellorando as rúas, 700.000 euros, o plan de pintado e sinalización, ollo aquí, é que destinamos 350.000 euros porque é que levábamos 10 anos sin pintado nin señalización. Plan de renovación de todos os parques infantís dos colexios e un plan de mellora de accesibilidade nas rúas e tamén un plan de modernización da iluminación. Todo prioridades para os veciños. Tamén se inclúe a adxudicación dos nichos do cementerio, que xa está a rematar a ampliación que fixemos este ano, que tamén tras moitos anos de espera e necesidade por parte dos veciños. Ademais, se levarán a cabo melloras en instalacións municipais, entre ellas no cuartel da Policía Local e tamén no Parque de Bombeiros, ademais da compra de vehículos híbridos para os servizos municipais. E os veciños do rural terán 1,5 millón máis para novos proxectos e melloras. Sen esquecer a cultura, Ferrol contará, por fin, co seu museo. Isto demostra que este alcalde sabe gobernar. A vez que o seu goberno sabe administrar os cartos de todos os veciños. Seguiremos traballando para que Ferrol siga crecendo e seguiremos apostando polo emprego para que Ferrol sexa unha cidade de oportunidades, porque xa temos máis poboación e xa temos máis afiliados á Seguridade Social. Un orzamento ambicioso para unha cidade que crece e mellora. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, eu non estou de acordo en que se incremente o tempo. Total, o tempo é utilizado pola señora Sanjurjo para insultar a xestión dos últimos dous gobernos que con moito esforzo e malia o seu bloqueo, que vostedes sí que bloqueaban, pues sacaron adiante proxectos da cidade moi importantes e que sí que se poden ver e non están negro sobre branco no seu papel que vende como orzamento, e para que nos contestemos que todo o que nos di aquí é unha patraña. Quero empezar dicindo que hai que resaltar o positivo, nos doen prendas, dar os parabéns aos traballadores municipais que a través das súas representacións sindicais de forma maioritaria conseguiron acadar un resultado en forma de relación de postos de traballo que levaba moitísimos anos esperando, pero tamén, por outra banda, agardamos que respondan ás múltiples alegacións que se presentan, porque o que hoxe aprobamos aquí é unha plantilla que ainda non ten resposta ás múltiples solicitudes que os traballadores fan. Dito isto, creemos que o Concello de Ferrol ten un problema estrutural que vostedes están a acrecentar. O capítulo 2, o destinado aos contratos con empresas privadas, se incrementa en nada máis e nada menos que máis de 6 millóns de euros respecto a anualidades anteriores e, sin embargo, o capítulo destinado a investimentos, do que fala de uns coches híbridos e non sei que cousiñas máis, se diminúe en 5 millóns de euros. Esa é a xestión que están a fazer. E o problema estrutural que está nesta cidade é que, sen unha política impositiva diferente que grave as rentas máis altas e aqueles que non as están a pagar a día de hoxe, o Concello non ten máis capacidade ou posibilidade de investimento que a través do préstamo con entidades bancarias. Eso é unha realidade palmaria que sucede hai moitísimos anos e que non se atreven a modificar, e supoño que vostedes neste último ano non subirán os impostos ás rendas máis altas porque, claro, estamos no momento electoral oportuno.
tampouco podemos consentir que vostede diga mentiras. Eses 6 millóns de euros non son os fondos europeos sacados máis altos. O EDUSI, que sacado no noso mandato, foi bastante superior a eses 6 millóns de euros e vostedes fracasaron na consecución de fondos europeos para a Praza de Rosalía e para o mercado de Racimil, que agora teñen que meter aquí con fondos propios. E outra cousa que non podemos admitir é que vostede agora loe a Xunta de Galicia aportando tantos fondos cando durante 8 anos fixo oídos sordos a todas as peticións non dun goberno determinado, sino do Concello de Ferrol. As mesmas necesidades que hai agora nos centros deportivos as había hai 4 anos, as había 8 anos e as había hai 12 anos. É a única cidade que gobernan, é a única cidade que teñen que protexer da administración autonómica, e iso que non o queira ver ou ben está cego ou ben está manipulando a realidade. Por lo tanto, creemos que estes orzamentos, unha reducción de outros anteriores nos capítulos de investimentos, que van propiciar moitos máis contratos con empresas privadas. Nos preocupa a dinámica privatizadora que se está a dar en moitos servizos, como por exemplo o Guindastre, do que le vamos pedindo documentación dende hai moitos meses, que está sendo privatizado pola porta de atrás vía pedidos a unha empresa privada en lugar de facelo a través do servizo municipal, cuestión de dudosa legalidade da que estamos pedindo aclaracións unha e outra vez, é que, como digo, o investimento pouco imaginativo dos fondos europeos vaise destinar a proxectos que xa teñen materializados, eses 2 grandes proxectos megalómanos, el que algún dos concelleiros tivo que buscalo no dicionario, eses proxectos megalómanos do alcalde, que son a cidade do deporte Abril Ferrol o Mar. O resto de barrios, o resto da cidade, xa o dixen na anterior intervención, está abandonada en canto a prestación de servizos, non hai ningunha iniciativa nova en materia de vivenda, emprego, no que preocupa a cidadanía, e o que temos aquí é un documento, moi ben, un documento moi bonito, pero que, como en anos anteriores, terá un ridículo índice de execución e que, ademais, moldearán ao seu gusto e deixarán sen executar, como pasou noutras anuidades coa traseira de Caranza e con tantos outros proxectos dos que xa nin se acordan, nin saben de que lles falo, porque estaban neses capítulos de investimentos. Nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu quixera centrarme nun único, ou cando menos chamar a atención sobre unha característica destes orzamentos que creo que é o que simplifica a súa política económica e que neste orzamento é moi evidente, pero que é recurrente ao longo dos anos desde que chegaron ao goberno desta cidade. E non me estou a referir a que vostedes reduzan os investimentos en 5 millóns de euros ou que incrementen o gasto en grandes empresas. Creo que o máis significativo destes orzamentos para o ano 2026 é que vostedes o que van a facer é saquearlle os petos á xente. Estes orzamentos certifican un incremento da presión fiscal á veciñanza que desde a súa chegada ao goberno desta cidade é brutal. E, basicamente, fano para poder costear as grandes concesionarias que prestan servizos públicos na cidade. En estes orzamentos, respecto do ano 2025, incrementan os ingresos a través de tributos municipais en 7,33 millóns de euros respecto de 2025. Incrementan a recaudación por tasas nun 25%. E cando a señora Sanjurjo di que conxelan os impostos, está mentindo, é falso. Mire, vou a ler unha parte do informe da intervención municipal referido a este aspecto en concreto, que di, literalmente: comparado os datos previstos para 2026 cos efectivamente executados en 2025 e os que resultan da liquidación de 2024, as previsións de ingresos son moi superiores ás de 2024. A subida deriva do incremento do IBI, das estimacións para a nova ordenanza do lixo. Nos está dicindo que vostedes van a modificar a ordenanza do lixo e que vai a supoñer un incremento sustancial respecto aos ingresos que a día de hoxe vostedes recadan por este concepto e da taxa de saneamento e de abastecemento. Respecto do ano 2024,
en 2026 pretenden recadar 6,6 millóns de euros máis en taxas e 1,79 millóns de euros máis en impostos directos e 3 millóns en impostos indirectos. En total, 11,46 millóns de euros máis que en 2024. E isto non o di o Bloque Nacionalista Galego, está no documento que vostedes hoxe nos traen a este pleno. E a seguinte pregunta, lóxica, é para qué? Para que fan vostedes isto? E é evidente que para pagarlle as grandes concesionarias que prestan servizos públicos na cidade. Por iso, estes orzamentos, como os anteriores, son uns orzamentos fondamente antisociais e que van en contra dos intereses da cidade. Lle suben os tributos a xente para poder pagarlle 5 millóns de euros á parte privada da empresa Emafesa. Lle suben os tributos a xente para poder pagarlle 2 millóns de euros en sobrecustes a Urbaser, a pesar de que nos cobre 800.000 euros de máis pola taxa de Sogama. E se aínda así vostedes lle subiran os tributos á xente para desenvolver investimentos, pois mire, tería algún tipo de xustificación, pero non. Nestes orzamentos de 2026, vostedes reducen os investimentos nun 30% respecto de 2025. 5 millóns de euros menos. Claro, cando vostedes están elaborando o orzamento, supoño que se reunirán e dirán que máis dá? Si, total, despois non nos vamos a executar e en 2024 non chegamos nin ao 11% de execución deses investimentos e no terceiro trimestre de 2025 estamos nun 10%, pois mire, que máis dá que os consignemos nos orzamentos ou non? Porque, no fondo, vostedes fan orzamentos que din que fan cada ano fundamentalmente con un obxectivo, que é a propaganda. E os seus orzamentos non son máis que unha fraude. E a fraude destes orzamentos para ano 2026 é tan grande e vostedes non teñen rigor ningún en desenvolver esta práctica política que vostede mesmo, señor Rei, non a señora Sanjurjo, escribe na memoria destes orzamentos o seguinte: un orzamento que para o ano 2026 acada a cifra máis alta da súa historia, cun investimento para a cidade de 100 millóns de euros. Un investimento de 100 millóns de euros. Podían poñer 200, podían poñer 10, 20, que 30, da igual. Vostede pon na memoria destes orzamentos para 2026 que teñen vostedes 100 millóns de euros de investimento. É literal. Estou lendo a memoria que vostede nos entregou. Que sucede? Que polo medio aparecen os informes dos funcionarios e funcionarias municipais. E nese medio lle di a intervención municipal. Bueno, o gasto estimable para rematar o ano 2025 pode chegar aos 72,9 millóns de euros. O cal quere decir que o límite de gasto para o próximo ano será de 64,87. Por tanto, bueno, este orzamento creíble non é, pero bueno, como total despois non se executa, lle aplicamos un coeficiente reductor para justificar a regla de gasto e aquí paz e despois gloria. Digo ademais que van a facer todo isto en colaboración con outras administracións. Bueno, creo que do debate anterior quedou claro que isto tamén é unha falacia. Dixenllo antes, no terceiro trimestre do ano 2025, a Xunta de Galiza, que supostamente é a administración que máis vai a aportar aos seus orzamentos e que en 2025 iba a aportar 29 millóns de euros, aportou 0 euros ao final do terceiro trimestre do ano. Non estamos a falar do primeiro trimestre nin do segundo, ao final do terceiro trimestre 0 euros aportou a Xunta de Galiza. Por tanto, este argumento de que o fan en colaboración con outras administracións, pois creo que é bastante cuestionable. E nos di que en aras de la austeridade
baixan o gasto en alcaldía. Que o que baixan vostedes? Vostedes en alcaldía o que fan é reducen en 90.000 euros o gasto en propaganda. Dirán, bueno, para que vamos a meter 90.000 euros máis ou menos en alcaldía se temos 97 millóns de propaganda? Xa temos orzamento completo para facer propaganda e publicidade. Rebaixan 90.000 euros o gasto en propaganda e publicidade, pero curiosamente suben 70.000 euros en contratos e empresas privadas que dependen directamente de vostede, de alcaldía. 70.000 euros máis. E reducen tamén 30.000 euros nas aportacións que fan asociacións sen ánimo de lucro. Por tanto, esta práctica, que non é máis que un exemplo do que fan ao longo de todo o orzamento, evidencia que algo que debería ser anecdótico nunha administración pública, que é que o gasto en personal, o gasto en pagar aos funcionarios e funcionarias fose a cantidade máis importante do orzamento, acontece que é o contrario. E en Ferrol, máis da metade do diñeiro do orzamento, o 52%, se destina en contratar empresas privadas, en privatizacións. E isto incrementase ano tras ano desde a súa chegada. E o deste ano é moi significativo, porque ao mesmo tempo que se incrementa o gasto en privatizacións, se reduce o gasto en personal. E se en 2025 o gasto en personal representaba o 32% do orzamento, para este 2026 se queda nun 26%. É dicir, vostedes incrementan as privatizacións e reducen o gasto na administración pública, na xestión pública dos recursos que debería ser a práctica fundamental dunha administración pública. Por eso se lle chama administración pública, senón lle chamarían administración privada. Por último, quixera facer mención exclusivamente ao que vostedes consideran como investimentos. Os mesmos de hai 3 anos. E son 3. Son abrir Ferrol ao mar, outra vez, a Cidade do Deporte, outra vez, e o saneamento no rural, outra vez. O saneamento no rural, eu penso, sinceramente, polas veces que leva consignado nos orzamentos municipais, mínimo, teríamos que ter 2 orzamentos, 2 saneamentos na zona rural xa executados e en funcionamento. Porque este saneamento na zona rural leva consignado non sei cantas veces nos orzamentos municipais. E todo isto en aras da estabilidade. Unha estabilidade que no fondo significa austeridade. Remato. Sabe cantas veces repiten vostedes a palabra estabilidade nos orzamentos municipais? Nestes de 2026. 68 veces. Pocas. Pouco le parece, non? Pouco le parece. Onde quedan tantas necesidades que ten a cidade como promesas que vostedes teñen feito de maneira pública, onde está a Casa de Carballo Calero, o pabillón de Ferrol Vello, a suposta urbanización do Sánchez Aguilera, convertida agora nun proxecto especulativo? Onde quedan todos estes proxectos? E esta dialéctica, vostedes aínda así teñen o valor de, neste proxecto de orzamentos, falar, por exemplo, de estacións intermodais e que a Xunta consigne 100.000 euros nos seus orzamentos, 100.000 euros para unha estación intermodal que leva anos con eses 100.000 euros e que vostedes sexan incapaces de decirlle á Dirección Xeral que cando menos abra, xa non digo que faga moito máis, pero que teña aberto a estación que hai a día de hoxe, dá boa conta de cal é a súa práctica política e que creo que estes orzamentos reflicten de maneira clara e contundente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos os compañeiros e compañeiras de corporación. Señor alcalde, a verdade é que nin eu mesmo querería empezar esta intervención falando do orzamento de Ferrol, dicindo que, lamentablemente, este goberno é un auténtico desastre. Teño que decirlo así,
porque creo que na primeira intervención a propia exposición da concelleira en un tema relevante como pode ser un orzamento, cando hai tantas necesidades na nosa propia cidade, non podería ser máis desafortunada. E por moito que se teña producido cada mes unha intervención similar, donde basicamente se pasa por riba de calquera cuestión de certa importancia ou semella que ninguén de vostedes sai ás rúas, nin fala con ninguén. A verdade é que é lamentable escoitar neste pleno o que a propia concelleira decía en relación con estes orzamentos. Mire, creo que neste pleno, si hai algunha cuestión que quedou clara, é que vostedes fixeron efectivamente 3 orzamentos nestes anos que son exactamente iguais, levan falando de 2 proxectos que son os seus proxectos de cabeceira dende que empezou o mandato, e a verdade é que aquí non se moveu ningunha pedra. Algo que é lamentable, porque o que reflicte, señor alcalde, é que vostedes nin teñen modelo, nin son rigurosos, nin hai planificación, nin hai absolutamente ninguna vontade de mudar unha dinámica que efectivamente está a mudar nesta cidade, pero simplemente por unha cuestión. Porque o Xo-Naval non atravesa eses tempos de crisis que vivimos cada certo tempo. Mire, é de chiste plantexarlle xa non a nós, sino a cidadanía, que este orzamento é un avance, porque non o é. Non é un avance. Fíxense vostedes, eu decía que os 3 orzamentos eran iguais nos 3 anos, pero que neste caso, vostedes, como xa ven, que o grado de execución que teñen, que o que tiveron, foi que foron quen de investir 1 euro de cada 10 que tiñan no orzamento. Os pasados anos xa decidiron reducir os investimentos a un 30%. E falaba a concelleira de que conseguiron, non sei se dixo, a maior axuda de fondos europeos, o cal é que a concelleira ou non se parou nin siquiera a mirar as axudas que recibíramos antes, o cal debería facer. Senón, xa non é só iso, senón é que esa axuda europea que se fai para cuestións que se un ten un proxecto de cidade pode facer e investir en mellorar os barrios, nunca se fai ou nunca se fixo para un proxecto que xa tiña un orzamento aprobado, revisen o orzamento do ano pasado, e a axuda da Xunta de Galicia. O cal indica que vostedes fiaron todo a 2 cuestións que aínda hoxe non empezaron. Señora Sanjurjo, parabéns. Vostedes conseguiron fondos europeos para algo que xa estaba orzamentado. Vaya modelo de cidade que teñen. Lamentable. E cal é a razón de que non sexan vostedes capaces de investir? É sinxela. Mire, vostedes se aburriron de chamarnos goberno desbordado. Vostedes non están nin siquiera desbordados. Veñen aquí presumindo. Pero saian ás rúas, por favor. Miren como están as rúas. Nunca estiveron peor. O goberno desbordado os mantiña bastante mellor que vostedes. Miren como están a recollida de enseres. Bastante mellor. E, home, falar de que vostedes fixeron unha ampliación de persoal cando fixeron exactamente o mesmo que fixeron todas as administracións públicas. Fíxese vostede. Incorporar a todos aqueles funcionarios que estaban traballando como interinos. Parabéns, señora Sanjurjo. Parabéns, señor alcalde, porque vostede é o responsable. A verdade é que, miren, estamos falando dun documento en papel, con números, e vostede mesma, señora concelleira, falaba agora de que como grandes proxectos de investimentos iban a facer o saneamento del rural. O vai a facer o Concello. Ai, non. Disculpe, o vai a facer a Xunta de Galicia. Vostedes van a aportar unha parte. Eso deixa en evidencia, señora Sanjurjo, que vostedes le van vivindo do conto dende hai 3 anos. Xa me resultaba chocante en anteriores plenos cando vostedes decían que Ferrol xa se estaba abrindo o mar. Que gracias a este Concello, unha obra que estaba facendo por parte da Consellería de Política Territorial no Porto era abrir Ferrol ao mar. Home, mire, a mí, vostedes aquí poden decir o que queiran, que para eso somos todos libres de decir o que queiramos. Pero a mí, por favor,
van a acabar dicindo vostedes que en Ferrol se están facendo barcos gracias ao seu goberno, e non é certo. E teñen que vostedes responder da súa propia xestión. Da súa propia xestión. E miren, xa yo teño dito en moitas ocasións, non sei se teñen 11, 13 ou agora reduciron, teñen menos asesores. Señora Sanjurjo, non presuma vostede de austeridade en nada. Porque vostedes son o goberno máis caro que tivo este Concello nunca. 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 E pon de exemplo a Diputación, madre mía. O Gallá tiveran a mitade de eficacia que ten a Diputación, señora Sanjurjo. E eu digo porque vostede é, ao mesmo tempo, como aquí todo é a tempo parcial, vostede é ao mesmo tempo diputada provincial e concelleira. E, por certo, bastante ben remunerada. E teñen vostedes os barrios, sí, bastante ben remunerada, señora Sanjurjo, vostede sempre fai gala aquí neste pleno de que me di a min que veño ou non veño. Pois sí, bastante ben remunerada, eu creo que bastante ben remunerada. Miren, teñen vostedes os barrios do rural e do urbano abandonados. Vaya vostede a ver como está o Inferniño, vaya vostede a ver como está Canido. Non fixeron vostedes nada en materia de vivenda, non fixeron vostedes nada no Sánchez Aguilera. Reparan no terceiro ano por primeira vez ese aparcadoiro, por primeira vez, pero que non teñen desenvolvido nada. Miren, xa é bastante penoso que algo que era unha tradición, home, polo menos polas formas, non? Levan vostedes esta proposta de orzamento a pasada semana a comisión e a traen hoxe de urxencia este pleno. A vostedes lles dá igual que podamos participar nesa elaboración, si, non, algo que é simplemente unha cuestión de forma, señora Sanjurjo. Miren, teñen un ano de goberno. Lamento decir isto, lamento ter que decir isto. Vostedes son o peor goberno que eu coñecín sendo concelleiro. Porque non fixeron nada. Venderon moito. Por certo, fala vostede de compras e adquisicións. Eu quero deixar tamén constancia neste pleno. Vostedes anuncian compras, solares, edificios. Unha boa práctica é sacar eses inmobles a licitación, señora Sanjurjo. Yo digo porque hai poucos días estiven co presidente da Diputación da que vostede fala, está buscando un edificio para poñer unha delegación e o saca a licitación. En consecuencia, señora Sanjurjo, mire, isto é bastante máis dramático do que vostede aparenta decir. Creo que estes orzamentos non son os que Ferrol necesita, de verdade. Vostedes non fixeron nada en favor do emprego. E vostede dixo aquí, políticas de emprego. Que políticas de emprego? Que políticas de incremento de persoal para, por exemplo, ter unha inspección tributaria? Curiosamente, mire, imos a ir ao miúdo, Falaban vostedes tanto de multas, se fixeron famosos con aquel asunto das multas. Curiosamente, neste orzamento que vostedes presentan hai un incremento de 1 millón a 1.800.000 euros de multas. Non sei de onde van a sair eses cartos. Seguramente de poñer multas. Esta cidade ten problemas moi importantes e moi graves. Creo que se debería de aproveitar esta bonanza económica para poder facer cousas en Ferrol. E vostedes non están á altura. Son un goberno con maioría absoluta, con moitos cartos recibidos por parte da Xunta de Galicia nesa política clientelar que se fai por parte do goberno do señor Rueda, que previamente se fixo por parte do señor Feijóo, e non son quen de gastar eses cartos. Señora Sanjurjo, señor alcalde, a verdade é que é lamentable que nestes 3 anos que levan vostedes gobernando, nesta cidade, en relación co Concello, non teña pasado nada. E cando digo nada, agardo que neste último ano vostedes fagan algo. Derruben o muro do Arsenal, fagan algo da cidade do deporte, fagan, si queren, a praia de Caranza, esa da que prometían, fagan algo.
Máis nada. Moitas grazas, señor Mato. Turno de réplica, concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde. Quedei sin palabras, pero teño aquí escrito. O que llevo a decir o señor Rivas, yo direi outro momento, porque a verdade me vou a centrar un monográfico no señor Mato Escalona. Non estamos nun bar, señor Mato. Estamos nun pleno municipal, representando os ferroláns. Xa vai sendo hora, tamén lle digo, de que escoite aos veciños. Encima de contar mentiras, se cree vostede con autoridade moral para criticar a quen cumple co seu deber e fai presupostos todos os anos. Vostede, señor Mato, fixo un presuposto nos seus 4 anos. Nos fixemos 4 presupostos en 2 anos e medio. Con ese aval e con esa carta de presentación temos a autoridade moral de exixirlle respeto. Respeto por quen traballa e respeto por quen cumple co seu deber. Vostede, que desgobernou esta cidade durante 4 anos, ven aquí a darnos leccións. Non ten vostede vergoña, señor Mato. Hoxe superouse vostede a sí mismo e xa non era fácil. Decirnos a nós que non saímos ás rúas. Todavía o recordan nas asociacións de veciños e nos clubes deportivos porque non se dignou a visitalos nos 4 anos en que foi alcalde. E mire, señor Mato, infórmese. Abrir Ferrolomar, adxudicado. Señalización horizontal, adxudicado. Rúa Rubalcaba, adxudicado. Pista deportiva da Cabana, adxudicado. Centro cívico de Caranza, adxudicado. Centro cívico Carballo Calero, adxudicado. Bambú Club en Recimil, adxudicado. Primeiro parque acuático en Ferrol, adxudicado. Primeiro parque cuberto de Ferrol, adxudicado. Reforma dos pabillóns de todos os colexios públicos de Ferrol, a piques de rematar. Gastromercado, adxudicado. Plaza Rosalía de Castro, adxudicado. Xa beberei agua cando acabe. Campos de fútbol de Caranza, adxudicados. Compra do local social para ultramar, finalizado. Compra do campo de fútbol de San Xoán, finalizado. Campo de tiro de Catabois, adxudicado. E di o señor Mato que non se moveu unha pedra. Señor Mato, o que non se move é vostede. Vostede é o que non se move co seu pasito aquel. Usted reduxo o persoal municipal e nós o aumentamos. Continúo. Apuntiño, a cidade do deporte Fimo, Cuberta da Malata, cidade náutica, campos de fútbol da Gándara, contratos moi importantes como as basuras ou infraestructuras, pista polideportiva de Mandiá, saneamento do rural, asfaltados, Estrada de Catabois, Avenida Compostela, aglomerado Estrada Ferrol San Xurxo, aglomerado Estrada Lodeiro Papoi, aglomerados de Raxión en Covas, aglomerados en Brión, aglomerados en Mandiá e moitos máis aglomerados que fixemos por toda a cidade e que seguiremos a facer. Non teño máis que decirlle, señor Mato. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Non sei se o aplauso era para min ou para a señora Sanjurjo, pero gracias, igualmente. Bueno, toda esa lista da compra que vostede trae aquí está adxudicado, pero feito non hai nada. Eso é unha realidade. A cidade segue estando nun estado decrépito grazas á súa xestión. Levamos a 2 anos e medio pasados de mandato. Non sei se dá conta que non estamos no primeiro mes. Eu creo simplemente poñer o acento en 2 cousas. A primeira, que vostedes dan por feito como algo natural que un orzamento non se negocia. Quer dizer, en ningún momento tiveron un mínimo xesto para tratar de buscar algún apoio
introducir algunha proposta, sentarse en reunións bilaterais, multilaterais cos grupos da oposición para ver en que se pode mellorar, buscar o consenso. Non, vostedes sacan este documento, se meten na trincheira, veñan as contas, os contos, remar e toda esa retaíla que vostede trae aquí pleno tras pleno. E logo, vostede fixo unha relación un tras un dos proxectos axudicados, pero tamén podía facer dos esquecidos. Quero recordar, por exemplo, o Sánchez Aguilera, que se mencionou antes, esa reurbanización misteriosa pola que estamos agardando, pero que no seu primeiro orzamento do ano 23, creo que foi, tiñan previsto unha partida para a pavimentación do Sánchez Aguilera. E agora estamos con parches, vemos como está o terreo, esa é a realidade palpable e tangible que ven os cidadáns de Ferrol. Toda esta, como digo, lista de carta aos Reis Magos non é máis que un papeliño que trae aquí, pero que no día a día non vemos. Insistimos, nos xa anunciamos, claro, que non vamos a votar a favor deste orzamento porque, evidentemente, non se corresponde coa realidade da cidade e, sobre todo, porque nos resulta totalmente antidemocrático cando en ningún momento, máis alá dunha explicación sucinta en xunta de voceiros en unha comisión de Facenda, se deu pé a poder facer algunha proposta, a tratar de chegar a algún acordo, un orzamento de trincheiras e máis, nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu creo que da segunda intervención da señora Sanjurjo se evidencian varias cousas. A primeira, a maneira de facela, non? Quero dicir, dedícanse vostedes a vir aquí a pedir respecto, non sei exactamente por qué, a subir un pouco o tono, como se estuvieran super ofendidos e ofendidas, e a dar dous argumentos, en esencia. O primeiro, referido a que adxudicaron non sei que cosa, co cal, o primeiro que lle recomendaría é que den os debates onde os teñen que dar. Quero dicir, se queren vostedes falar do que vostedes adxudicaron ou deixaron de adxudicar, fágano na execución do orzamento, é dicir, no punto anterior. Ahora estamos falando do orzamento que vostedes nos presentan para ano 2026. E, por favor, explíquennos cal é o proxecto que teñen vostedes para ano 2026, porque do que vostedes acaban de decir non se entende nada. Non deron ningún tipo de explicación ao respecto das previsións que teñen vostedes para ano 2026, que ese é o obxectivo deste punto, que vostedes nos expliquen a todos e a todas nós que é o que pretenden facer en este ano 2026. E o segundo argumento é que fixeron vostedes 4 orzamentos en 2 anos. Xa o poñen na memoria do orzamento de 2026. O obxectivo é a estabilidade orzamentaria anual, que despois de esa estabilidade orzamentaria anual se derive que o nivel de execución deses orzamentos é ridículo, eso da igual. O importante é que haxa estabilidade anual. E xa yo dixen en varias ocasións, o que tampouco acabo de entender é por que tardan tanto tempo ou por que presentan o orzamento ao final do mes de novembro, porque o único que terían que facer é coller o do ano pasado, cambiarlle 2025 por 2026 e moitas máis variacións non hai. E as que hai son as que lle fixen mención anteriormente na miña primeira intervención, que fundamentalmente teñen que ver, e o que máis nos preocupa, co incremento da presión fiscal aos veciños e veciñas, fundamentalmente orientada a pagar os contratos millonarios que vostedes teñen previsto desenvolver a partir deste ano 2026. Nunha práctica que creo que vai en contra de todos e de todas nós e que pouco beneficio lle vai a reportar á cidade de Ferrol, combinada coa baixada nos investimentos municipais que xa vostedes non executan e cunha política de adelgazamento da administración local na cal siga habendo un 37% de persoal vacante. 189 vacantes no plantel municipal, diante do cal vostedes a única solución que teñen dado ao longo destes 3 anos é gastarse €500.000 entre persoal eventual e persoal directivo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato.
Moitas grazas, señor alcalde. Pois, bueno, como na primeira intervención, señora Sanjurjo, vostede pode falar de todo o que está xudicado. Pero, nada, creo que é un exercicio moi bo baixar a rúa e ir a mirar a ver canto está feito. E levan 2 anos e medio de goberno, señora Sanjurjo. E non tiveron pandemia. Eu podería relatarlle aquí todo o que se ten feito en 4 anos, e non tiveron pandemia. E vostede se rí, claro, esas cousas pasan, e non tiveron pandemia. Pero, bueno, eu non vou esgotar o meu tempo en falarlle de Carmen Curuxeiras, Espartero, Rúa Igrexas, Pías, San Felipe, Fontelonga, Envolventes, Plaza de Armas. Non vou a perder o tempo niso. Porque a realidade é a que é. É a que é. Vostedes teñen o récord absoluto nos últimos anos en menor execución dos investimentos, señora Sanjurjo. Esa é a súa realidade. Por moito que vostede diga aquí o que lle pareza, pode vostede volver a falar de Pedro Sánchez si quere. Eu non teño problema, porque creo que ten moito que ver con que medre Ferrol en población ou que haya máis traballo. Vostedes seguro que non fixeron nada. De feito, dígame vostede algunha medida que haxa tomado en relación co emprego ou coa vivenda. Vostede, en consoancia con todo isto que se fai. Sí, vai haber 1.100 vivendas en Ferrol nos vindeiros anos. Xa, como plan Rexurbe ou como que vamos a outorgar as licencias de obra en 3 meses. As súas promesiñas electorais das famosas 100 medidas que se dan na vindeira campaña electoral 200. Pero certo é verdade que levan 2 anos e medio e non fixeron absolutamente nada. E máis, o que fixeron regular tirando a mal. Porque doe escoitar neste pleno que vostedes falan de planificación. A mesma planificación que tiveron para rematar a Rúa Igrexa, non? Que de repente eu me teño que enterar polos medios de comunicación que o alcalde se acaba de enterar ou de dar conta de que unha rúa, despois de estar hormigonada, non se pode abrir inmediatamente, que hai que deixar fraguar o formigón. Sí, esas son as súas boas xestións. Insisto, saian á rúa. O mellor tiñan que ir menos a falar coas asociacións de veciños ou facer propaganda ou comilonas e ir un pouquiño máis á rúa. Un pouquiño máis á rúa, señora Sanjurjo. E non é que o diga eu. Miren, vostedes están en todos os medios de comunicación. Falou vostede da xenda urbana. Home, será da xenda urbana ao revés. Pois xa se ve o que están a facer. Esta cidade, a verdade é que está moito peor agora que hai 8 anos. É moito peor que hai 4 anos. Moito peor. Nas cuestións xerais é que non hai control, señora Sanjurjo. Non hai control. Vai a ver onde están colocados os contenedores nas rúas. Millor dito, nas beirarrúas. Vai a ver como están valladas casi todas as beirarrúas da cidade. Non hai control. Vostedes non fixeron nada por mellorar a cidade. Nada. Funciona peor todo. A recollida de enseres, a recollida de lixo, todo. Señor Sanjurjo, e ainda por riba, pois non me fale de boa xestión, porque o que fixeron con Emacesa se cadra requeriría un pleno novo. Por lo tanto, miren, a mí non me vai a tocar xulgalos, A mí non me vai a tocar xulgalos. Solo faltaba. Isto non é un tribunal. Pero este orzamento non é ningún avance. É un retroceso en toda regla. E a incapacidade de xestión é a causa real de que vostedes recortaran ese orzamento. 3 anos de mandato e todo se reduce a moitas fotos e unha cata nun muro e pouco máis. Hai que estar presente, señora Sanjurjo. Vostede sempre mo di a min, neste pleno, sempre me di, non está presente, nin nas comisións, nin nos plenos, nin nada. Vostede ten diferentes tareas que a min, eu teño que facer oposición, vostede ten que gobernar, que é moito máis difícil. Eso yo recoñezo. Miren, vostedes neste orzamento non aumentan os impostos, si xa os aumentaron. Para que os queren aumentar máis? Non son quen de gastar eses cartos. E dende logo, vostedes son o primeiro goberno
que fai un orzamento sin ningún tipo de diálogo nin participación. Miren, o seu modelo, ese modelo do que vostedes falan, si é que o teñen, é un modelo esgotado. Esgotado. Baséase, en moitos casos, en facer unha cidade dos anos 70, dos anos 80. Vostedes cortan árbores, asfaltan aos pés da xente, queren facer cousas de cando en vez, é dicir, non teñen un modelo. O proxecto máis importante que tiñan vostedes que desenvolver en estes 4 anos, señora Sanjurjo, aínda non empezou. E despois falan aquí con total tranquilidade de facer política de vivenda e non empezaron a facer nada no entorno do Sánchez de Aguilera. Nada de nada. Mire, señora Sanjurjo, este orzamento é un auténtico desastre. E a xestión do goberno, señor alcalde, é un auténtico desastre. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Breve turno de peche, señora Sanjurjo. Grazas, señor alcalde. Señor Mato, non lle contesto, porque hoxe vostede aquí solo deu lástima. Hoxe aprobamos o proxecto de contas públicas para o ano 2026. Unhas contas récord. Un presupuesto para o ano 2026 coa cifra máis alta da historia de Ferrol. Casi 100 millóns de euros para continuar coa estabilidade e co crecemento da cidade. Seguirán vendo avances de cousas que levaban paradas moitos anos. Miren mañana el perfil del contratante de Aguas de Galicia. Gracias aos ferrolanos e a pesar de vostedes, señor Suárez, señor Rivas e especialmente señor Mato, Ferrol avanza. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Imos a proceder a votar a aprobación inicial do orzamento do Concello de Ferrol para o exercicio 2026. Votos a favor. Votos en contra. Señor secretario. A proposta é aprobada por 13 votos a favor e 12 en contra. Seguinte punto. Punto 5. Proposta de desestimación de alegacións e aprobación definitiva do Regulamento Orgánico do Tribunal Municipal de Reclamacións Económico-Administrativas. Pois ten a palabra, deberíamos de dar un descanso, pero ten novamente a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio para este punto. Non se preocupe, señor alcalde, moitas gracias. Eu non necesito descanso. O que sí que parece que necesita descanso é o señor Mato, que xa se levantou. Nada máis votar o orzamento. Xa traballou hoxe bastante. Bueno, vamos a este punto. Cando chegamos ao goberno, iniciamos o proceso de reorganización municipal máis importante da historia deste concello. Froito deste proceso de reorganización interna, se deron moitos pasos. Non vou desglosalos agora, vou ser breve, solo recalcar como exemplo a aprobación dunha nova RPT despois de 25 anos, entre outras moitas medidas. Como digo, nese proceso de reorganización municipal histórica déronse moitos pasos importantes. Xa para culminar todo este proceso de reorganización, en agosto aprobamos inicialmente o Regulamento Orgánico do Tribunal Municipal de Reclamaciones Económico-Administrativas, o TEAM, e abriuse o plazo de información pública para poder presentar alegacións e suxestións. Este é o último paso nesta gran reorganización municipal que tan necesaria era neste concello. Xa explicamos tamén unha das grandes ventaxas para o cidadán, que é o réximen de recursos en materia tributaria, que se modifica e beneficia claramente a cidadanía. É un beneficio para os contribuintes, posto que agora terán outra vía, ademais do recurso de reposición, polo que, sen dúbida, é moito máis áxil para os veciños e veciñas.
O grupo de Ferrol en Común xa apoiou a proposta no pleno de agosto, xa votou a favor, e o Bloque Nacionalista votou a abstención, pero non presentou alegacións, polo que entendemos que agora apoiará a aprobación definitiva logo de ter tido máis tempo para poder analizalo. É unha cuestión importante e merece, sen dúbida, dedicarlle tempo para o seu análise. Solo presentou 4 suxestións o Grupo Socialista e por iso pois resolvemos agora. Senón xa tería quedado aprobado pois automáticamente sen ter que vir ao pleno de novo. Desestimamos as suxestións presentadas posto que os plazos que suxiren modificar figuran na Lei Xeral Tributaria e polo tanto pois non son obxecto de negociación. Con respecto á suxestión A, nos casos que a maioría absoluta non poda alcanzarse no pleno, como xa veu sucedendo en Ferrol pois nos últimos anos, esta redacción, a redacción que fixemos, dá solución a esas situacións, posto que aos 6 anos os titulares pois se renovan automáticamente, o que pois a todas luces é máis transparente, por así decilo, e apostamos pola renovación dos cargos e pola transparencia, máis alá pois dos gobernos políticos. A partir de agora, cando xa aprobemos definitivamente este TEAM, este Tribunal Económico Administrativo Municipal, os veciños e as veciñas terán a alternativa de acudir a este tribunal antes de ter que recurrir no xulgado ao procedemento do contencioso administrativo. Esta vía, como xa dixen antes, non ten coste para os veciños e veciñas, polo que xa a simple vista é beneficioso para a xente, para todos e para todas, e especialmente para as persoas que conten con poucos recursos económicos e que estaban obligadas a un desembolso económico importante para poder afrontar os pagos dos gastos xudiciais. Como digo, e xa para rematar, é unha ferramenta útil, áxil e gratuíta para resolver discrepancias fiscais a nivel local, sin ter necesidade de acudir aos tribunais. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, creo que, como dixemos na intervención da aprobación inicial, calquera ferramenta que sirva para mellorar a relación do administrado co Concello a nivel de recursos en materia tributaria para non ser positiva, pero non podemos deixar de pasar que as alegacións que presenta o Partido Socialista son moi razoables, coinciden en gran parte co que expusemos no pleno no seu momento, en algunha delas, e nos parece pues, tampouco moi democrático desbotalas sen máis argumento que a oportunidade. Creemos que, bueno, eso dá boa conta da atitude política deste goberno, nada máis, e grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, nos, como xa expuxemos, cando vostedes trouxeron este punto a debate hai uns meses, creo que tampouco que sexa un organismo que vai a resolver o problema de xestión dos recursos administrativos que poderían seguir presentando os administrados e administradas na administración local do Concello de Ferrol mediante os mecanismos normais e habituais, que son o recurso de alzada e o recurso de reposición, ou en calquera caso o recurso especial de contratación. Desenvolven isto producto de que vostedes decidiron aplicar un regulamento de grandes cidades que non ten máis obxectivo que eliminar debates públicos e facilitar que o goberno local non teña que dar conta de moitos deses aspectos, e se cadra o que si deberían mudar e incorporar a ese regulamento é a posibilidade de que por parte, cando menos, dos grupos da oposición e da veciñanza se podía facer unha fiscalización cando menos ecuánime daquelas propostas que vostedes poidan traer ou que non poidan traer, porque sumado á falta de información pola súa parte e a dificultade para acceder aos expedientes, é evidente que a súa deriva desde o inicio do mandato consiste en limitar tanto a información como a posibilidade de que os veciños e veciñas desta cidade poidan presentar recursos ou cando menos facilitar esa posibilidade de que poidan ter algún tipo de interlocución coa administración local. Moitísimas grazas.
Moitas grazas, señor Rivas. Señor Reina. Sí, moi ben. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, a verdade é que gustaríame empezar a intervención pois solicitando a ver se é posible que cando algún compañeiro ou compañeira se levante do pleno polo motivo que sexa, saia coa autorización do alcalde, a ver se podemos evitar facer este tipo de referencias persoais, porque ao longo deste punto, dende todas as bancadas, saiu xente, creo que non procede o comentario da señora Sanjurjo, polo tanto, creo que estaría ben que o retirara. Indo ao fondo do asunto, o motivo polo que presentamos as alegacións, tal e como explicamos no pleno da aprobación inicial, era que consideramos que sería positivo si o grupo de goberno considerara que dende a bancada da oposición, mediante a participación, podemos aportar algo, que seguramente sí, en lugar de traer unha ordenanza a machete, como as traen, ou os orzamentos a machete, sen falar con ningún grupo, si nesas numerosas comisións que temos lle dedicamos un pouquiño de tempo, que non hai presa, eu creo, por escapar dos órganos democráticos que ten este concello. Si dedicamos un pouquiño de tempo a poder facer propostas e debatir, nos ahorraríamos, como xa dixen no pleno da aprobación inicial, ter presentado estas alegacións, porque, bueno, creo, por iso tamén quero explicarlas, que son bastante razoables. O único que pedíamos era a reducción dos prazos para que os administrados recibiran as resolucións das reclamacións económico-administrativas que presentaban canto antes, por si tiñan que seguir reclamando, non se demorara nun ano, dende o noso punto de vista. Creo que isto sería posible leválo a cabo, pero como a ordenanza viu xa pechada e foi a pleno sin posibilidade de participación, pois nos vimos obrigados a presentar estas alegacións. Bueno, eu me vou ir calando porque creo que o que estou comentando non lles interesa a ningún, pero, bueno, polo menos constará na acta, non sei con que están tan entretenidos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Turno de réplicas, si é necesario, señor Sanjurjo. Bueno, pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, creo que non é necesario turno de réplica, resumir que esta vía non ten custe para os veciños, que é un beneficio para os contribuintes, porque agora terán, como dixen antes, pois outra vía, ademais do recurso de reposición, que vai ser máis áxil. É unha ferramenta útil, áxil e gratuita para poder resolver discrepancias. Moitas gracias. Moitas grazas. Alguna intervención máis? Incorpora para a votación. Procedemos á votación da proposta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. A proposta é aprobada por 13 a favor, 2 abstencións e 10 en contra. Rixo 9 por estar ausente o señor Mato. Vamos ao seguinte punto. Punto 6. Informe de morosidade de período de medio de pago a proveedores terceiro trimestre de 2025. Ten a palabra para a presentación do informe a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde.
Damos conta hoxe do período medio de pago das facturas no terceiro trimestre, os meses de xullo, agosto e setembro. Ferrol cumple o período medio de pago en termos legais atopándose en 33,85 días e cumple o período medio de pago en termos económicos pagando en 18,45 días. Estes son os mellores datos que se recordan neste concello. Son uns datos históricos. O Concello de Ferrol está a pagar as súas facturas na metade do tempo. E se paga o doble de rápido do que se pagaban as facturas no anterior goberno. A metade do tempo, o doble de rápido. Neste trimestre se pagaron as facturas 17 días antes con respecto ao trimestre anterior. E tamén importante, o importe do pendente de pago disminuiu en máis de 1 millón de euros. Neste trimestre se pagaron facturas por máis de 10 millóns de euros, foi de moito volumen de pago, e o 92,43% destas facturas foron pagadas en plazo. Se pagaron en plazo 125 facturas máis que no trimestre anterior e desta maneira conseguimos que o plazo medio de pago baixara a 18 días. A maior parte das facturas corresponden á compra de materiais e suministros e tamén ao capítulo 6 de inversións. Vemos que todo está relacionado, non? Antes dábamos conta da execución do presupuesto e veíamos que aumentaba a execución un 460% no trimestre, ata chegar aos 7,5 millóns no capítulo 6 de inversións. Pois, bueno, pois estas facturas hai que pagalas, iso é evidente. E para evitar xestionar, e para poder evitar que estas facturas se vayan acumulando, pois hai que ir acelerando o proceso de pago, non? Como digo eu, é importantísimo ter a mesa o máis limpia posible, pois para que non se acumulen as facturas como pasaba pois antes. Eu son a que lee estes datos, pero o mérito de conseguir pagar as facturas o doble de rápido que hai uns poucos anos é dos funcionarios e funcionarias deste concello, os que lles agradecemos o seu esforzo e a súa dedicación. E quero agradecer tamén aos meus compañeiros e compañeiras a súa inestimable axuda, porque o seu compromiso e a súa implicación é o que fai posible que toda a administración funcione e funcione organizadamente, non? Os meus compañeiros e compañeiras teñen moitas xestións nas que pensar, están sempre a tope de traballo e teñen moitas cousas na cabeza. Eu lles agradezco persoalmente que sempre pois teñan na cabeza pois un tema pois tan importante, non? As cousas non suceden por casualidade. Hai moito traballo detrás dos números. E sobre todo hai un goberno unido e traballando xuntos. Nada máis chegar ao goberno acometimos a maior reorganización municipal. E froito de todo ese traballo feito, pois os resultados chegan, non? Pagar as facturas a tempo e cumplir cos plazos establecidos é outra forma de cumplir cos veciños, facilitando que os provedores, moitos deles autónomos e pequenas empresas, cobren as súas facturas o antes posible, non? Sen facelos incurrir en gastos bancarios nin en tensionamentos nas súas contas. Isto é outra maneira de axilizar e engranar a economía local. Atrás quedaron aqueles tempos que todos recordamos nos que os provedores perdían a paciencia, e non só a paciencia, tamén cartos, mentras agardaban para cobrar as facturas do Concello de Ferrol, porque Ferrol era un concello moroso. Un concello serio e responsable ten que dar exemplo e participar activamente na reactivación económica da cidade. Nesta línea seguiremos traballando. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, eu antes de intervir quero facer unha petición que para o próximo pleno a ver se desenroscamos algunha bombilla porque esta iluminación é demasiado.
Bueno, señora Sanjurjo, evidentemente, se executa menos orzamento, hai menos facturas que pagar. Eso é unha evidencia. En segundo lugar, as facturas que vostedes noutros mandatos votaban en contra, que tiñan que vir a este pleno, co seu gran regulamento, agora se aproban por un decreto da alcaldía. Falo da recollida de residuos e limpeza viaria, que vostedes sistemáticamente votaron en contra, e que propiciaron que os traballadores dos servizos estivesen a punto de non poder cobrar as súas nóminas. Por lo tanto, aquí cada un conta o conto según este nunha bancada ou noutra, evidentemente, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Nada, brevemente, únicamente decir que aqueles tempos nos que os proveedores agardaban é o ano pasado, e que pasamos un ano no que case fixeron os 3 trimestres incumprindo o período medio de pago, tanto económico como legal. Así que, por Dios, un poquito de mesura, digo eu. Sobre todo porque naquel momento vostedes poñían excusas do máis diverso. E eu, até con algunhas, no fondo, podo estar de acordo. Porque o temos repetido aquí desde que se implantou esta metodoloxía de calcular o período medio de pago. Isto vai asociado a importe das facturas que se xestionan. Unha factura dun importe significativo reduce o período medio de pago se se paga de maneira áxil. Por tanto, que vostedes agora fagan gala disto cando levan 2 anos renqueando e con problemas para xustificar estes períodos medios de pago, home, pois un poquito de modestia, nada máis. Xa sei que é moito pedir para vostedes, un poquito de humildade, pero bueno, un pouquiño, nada máis. E despois, o significativo, e eu creo que sobre o cal si hai un debate político de fondo, e sobre o cal levan xa vostedes máis de 2 anos e medio de goberno, diante do cal aínda non teñen tomado ningún tipo de decisión, e que os recoñecementos extrajudiciais que vostedes aproban siguen superando máis de 20 millóns de euros nun concello como Ferrol, algo que parece que na cidade de Ferrol xa se asume con normalidade, algo que é absolutamente anormal. E creo que isto que dá conta é de que a súa xestión, bueno, cando menos un pouco deficiente é. E a outra cousa que creo que tamén se evidencia deste tipo de vai ben, de que unhas veces aparecen uns períodos de pago de unha determinada maneira ou de outra, ten máis que ver coa xestión interna que coas decisións que vostedes toman, que o que están provocando é, en moitas ocasións, que por falta de personal se poidan xestionar as facturas que entran no Concello de Ferrol. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, os meus compañeiros da bancada prácticamente estou de acordo con todos os seus argumentos. É que, señor Sanjurjo, gustoulle 2 anos que se cumprira o PMP. O trimestre pasado é este. É verdad que agora pues, son datos moi bons, non? Pero escoitándoa parece que van a ser así para sempre, non? Mire, cada trimestre hai que facer os deberes. Este trimestre está dentro da legalidade, pero o mellor para o trimestre que ven, pois non son así as cousas. E ademais, tamén lle digo, revise os datos das anteriores mandatos, que creo que son mellores que os seus. E vostede era, bueno, tiña unha teima con este tema cando estaba na oposición. Iba a chegar aquí, iba a ser a campeona do mundo, e resulta que a campeona do mundo tardou 2 anos en cumprir o PMP. Logo, bueno, evidentemente, isto é un indicador de tesorería, non é un indicador da súa xestión. Isto pues, ten moito que ver, primeiro, co traballo dos funcionarios, e tamén ten moito que ver, neste caso, co pouco volumen de facturas que vostedes moven, porque esa inversión, ese 10% de inversións, que vostede o converte en 45 por arte de magia, pois ten moito que ver en que o PMP sexa máis fácil de cumprir se non hai tensión nos negociados e hai menos tensión en tesorería. Está clarísimo. Está clarísimo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Peche breve, señor. Pois sí, moitas gracias, moi brevemente, señor alcalde, gracias. Bueno,
Non vou entrar nas provocacións que me fan os voceiros, os tres voceiros dos grupos de oposición. Preferimos falar con o noso traballo, non? E a maior maneira de falar pois é con números, que son os que reflexan a verdade das cousas. Por moito que o intenten, os números non os poden manipular. Neste trimestre se pagaron facturas por máis de 10 millóns de euros, moito máis que, bueno, que cando estaban os anteriores gobernos, que non quero caer nas comparacións, pero que a veces me abocan a... E os datos hoxe son que o Concello de Ferrol agora paga as súas facturas na metade do tempo que antes. Ou, se o preferen ou entenden mellor, se pagan as facturas o doble de rápido. Abran os ollos e vexan. Abran as orellas e escoiten. O que ven é a transformación de Ferrol. E o que escoitan é que Ferrol está en movimento. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. No, simplemente me gustaría, creo que podo falar, ademais, se me permiten, en nombre dos tres intervintes, que no, simplemente que nos aclare cales foron as provocacións. Porque eu penso que non houve ninguna provocación, simplemente expuxemos os nosos argumentos, que, como é lógico, non lle gustan, e cando vostede fala, pois tampouco nos gustan nós, pero eso non son provocacións. A mí me gustaría que nos aclarase a cada un de nós, porque dixo que os tres a provocáramos. Cales foron as provocacións neste punto? Moitas gracias. É un debate, señor Fernández Beceiro. Sí, Apague o micro. Pasamos ao seguinte punto. Punto 7. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata o 17 de novembro de 2025. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa noite, compañeiros e compañeiras de corporación, así como a toda a xente que nos está escoitando e a que está aquí no salón de plenos. Pois hoxe, como ven sendo habitual, desgraciadamente, teño que nomear a unha serie de víctimas, unha serie de mulleres que foron asasinadas polas súas parellas ou exparellas. Concretamente, Zahara, de 47 anos, foi asesinada en Moguer, Huelva. Cristina, de 37 anos, en Alicante. Eugenia, de 49 anos, en Zaragoza. Silvia, de 38 anos, en Barcelona. E María del Pilar, de 60 anos, en Madrid. Amosamos, polo tanto, a nosa absoluta condea a estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio e solidaridade ás súas familias. Moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos agora a dar lectura á declaración institucional do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, en da que xa foi lida con todos os integrantes da corporación no salón de recepcións. Será lida no Teatro Jofre esta fin de semana. Creo que vale a pena, ainda que tentemos sempre optimizar os tempos, que a reproduzcamos tamén no pleno. Por lo tanto, voulle dar lectura a esta declaración consensuada por todos os grupos e todos os integrantes da corporación. Dende o rexeitamento e condena unánime a violencia machista que sofren as mulleres, somos conscientes da urxencia de erradicar unha violencia que, polo feito de ser mulleres, continúa a ser estrutural na nosa sociedade. Sendo conscientes de diferentes realidades que están acontecendo no noso concello, reafirmamos o noso compromiso inquebrantable para poñer fin á violencia contra as mulleres e, asemade, o noso apoio incondicional a través dos servizos municipais de orientación, asesoramento e acompañamento fronte a todas as variantes desta violencia e para todas as demandas da cidadanía, tanto individual como colectiva, traballando diariamente no reforzo da atención integral e especializada para todas as víctimas. Como recolle o Convenio do Consello de Europa, Convenio de Istambul, a natureza estrutural da violencia contra as mulleres está baseada no xénero e constitúe un dos mecanismos polos que se mantén as mulleres nunha posición de subordinación respecto dos homes. Este ano cúmprense 30 anos da cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller, Pequín, 1995. Un fito histórico
na defensa da igualdade. Alí 30.000 persoas e representantes de 189 gobernos afirmaron que a violencia de xénero nace de pautas culturais que perpetúan a inferioridade das mulleres e que a súa erradicación é esencial para a igualdade, o desenvolvemento e a paz. En 2025, 38 mulleres foron asesinadas no Estado polas súas parellas, 2 delas en Galicia. Ademais, 3 menores foron asesinados en contextos de violencia de xénero, sumando xa 65 dende o 2003. O último informe do Observatorio contra a Violencia Doméstica de Xénero do Consello Xeral do Poder Xudicial advirte dun incremento do 5% nas denuncias en Galicia respecto ao ano anterior. Condenamos cada acto, a cada agresor, e tamén a quen nega, minimiza ou xustifica a existencia desa violencia. O negacionismo non só fere a memoria das vítimas, senón que desprotexe as que sofren e debilita o compromiso social necesario para combatela. Negar ou relativizar a violencia machista e contribuir á súa persistencia. E fronte a isto, as institucións galegas deben manterse firmes, unidas e comprometidas. Sabemos que a desigualdade estrutural base da violencia machista segue presente nas vidas das mulleres. Os estereotipos e patróns de xénero continúan nos ámbitos da economía, da cultura, da política, do emprego e do deporte, atacando o corazón mesmo da liberdade e da democracia. Erguemos a voz por aquelas mulleres que atopan máis barreiras para acceder á información e á protección, mulleres con discapacidade, maiores migrantes ou que dominan as nosas linguas. Seguimos traballando para garantir os seus dereitos con servizos e recursos adecuados, en condicións de igualdade. Finalmente, o Concello de Ferrol quere recoñecer o compromiso da cidadanía galega na loita contra a violencia machista, animando a actuar con unidade e determinación e a rexeitar con firmeza todos os comportamentos violentos e a quen os ampara, manifestando a corresponsabilidade de todos e todas de loitar contra a violencia machista. E facemos un chamamento á cidadanía para que non esqueza as víctimas, nin que a violencia se esconda en moitos comportamentos cotiás que pasan desapercibidos se non estamos informadas. Non deamos a esquecemento. Esta declaración aprobámola por sentimento. Moitas grazas e pasamos ao seguinte punto, que é o de mocións. E hai unha palabra solicitada. Ben por Bachir ou por Rebeca. Es el 9. Vamos por orden. Ten vostede a palabra. Buenas tardes a todos, señor alcalde, señores y señoras. Lo que quiero ser conciso y preciso. Tenemos que apoyar el tema del pueblo saharaui. Soy saharaui y ya saben, llevamos 50 años en el tema del Sáhara Occidental. Ha habido hace 2 semanas una resolución de 2797 del tema de la autonomía. Señor alcalde, quiero que te comprometas con el tema del pueblo saharaui y que sea un paz duradero, que llevamos 50 años en los campamentos de refugiados saharaui y necesitamos vuestra ayuda. Todavía ya sabemos más o menos que la responsabilidad de España por el tema de la colonia y tenemos que estar unidos para poder tener una dignidad y llegar a nuestra tierra y liberar nuestra tierra y tener una buena determinación. Y doy también la gracia al poder, sí, al común, al BNG y al Partido Socialista, menos lo que es el chanchismo hoy en día, el tema de Pedro Sánchez, y queremos que sea, o Felipe González también, y tenemos que ser conscientes y tienes que darnos tu apoyo. Es lo que queremos. Moitas grazas. Imos xa... pero non acabou. No. Perdón. Solo quiero que te comprometas con el tema del pueblo saharaui, ¿vale? Tú y tu partido político, ¿vale? Y que no sea, estoy consciente que
dentro de nada, Núñez Feijóo será el presidente de gobierno, lo más seguro, y que te comprometes que apoye nuestra causa y no sea como Pedro Sánchez o Felipe González o Zapatero. Así que no vender humo. Así que Muchas gracias. nuestro apoyo y de tu partido y de los siguientes partidos. ¿Vale? Muchas gracias. Gracias a ustedes. Para a defensa da moción, ten a palabra o señor Suárez. Bueno, moitas grazas a Chi por a súa intervención, por hacer o esforzo de agardar todos estes debates macroeconómicos que seguramente son nos interesan a nós. Agora, pues, na defensa do seu povo, con orgullo, non compartimos quen vai ser o próximo presidente do goberno, pero, aínda con todo, sí que compartimos que o que está a acontecer nos últimos meses e anos co Sáhara Occidental xa está rozando pois a agresión. Creemos que se ven a Marcha Verde xa foi un capítulo da nosa historia nos últimos estertores do franquismo, cando abandonamos a súa sorte a toda a poboación saharaui sometida ao pobo marroquí. A deriva posterior non é tampouco para estar orgullosos no capítulo da nosa democracia dos últimos 50 anos. O máis grave é que pasamos xa do silencio ao abandono a través do recoñecemento do plan de autonomía do Estado de Marruecos, que o único que fai é legitimar unha invasión dun territorio que por máis de 60 resolucións das Nacións Unidas ten recoñecido o seu dereito a un referéndum para a autodeterminación. Creo que se están antepoñendo por parte do goberno actual intereses xeopolíticos e estratégicos con Marruecos nas súas relacións bilaterais baixo o abeiro do Imperio Americano para deixar a súa sorte a un pobo enteiro co que temos, como digo, unha débeda dende hai moitísimos anos, que nós tamén estivemos ocupando ese territorio e logo o abandonamos ao sometemento de Hassan II e os seus posteriores reis. Quero recalcar que aquí todos poñemos moi boa cara, que riquiños son, cando veñen os nenos e nenas de vacacións en paz, que les damos esas mochiliñas e os tratamos con moito agarimo, pero eses nenos que agora no inverno volven á súa terra, aos seus campamentos de refuxiados, e cando cumpren certa idade se ven abocados a unha guerra non é unha festa, dende logo, unha guerra de sufrimento, e dor, e desaparicións, e torturas, e sometemento e illamento en campamentos de refuxiados que non cumpren as mínimas condicións de dignidade. Pensamos que esta situación ten que cambiarse, sabemos que en Ferrol non o imos facer dende aquí, cambiar toda unha situación xeopolítica global, pero creo que en coherencia co acollemento que lle damos a estas familias temos unha corresponsabilidade tamén con eles e cos que amosamos o seu compromiso acollendoas nos seus fogares. E, polo tanto, creemos que esta moción é moi acaída, que deberá aprobarse, dende logo, en todos os concellos que acollen este programa de vacacións en paz con nenos e nenas saharauis, pues recoñecer, espero que por unanimidade, o compromiso co dereito de autodeterminación do pobo saharaui, tal e como está recoñecido polas Nacións Unidas, condenar o réxime de ocupación dunha ditadura como é a de Marruecos e as súas tácticas de represión, violación de dereitos humanos e espolio dos recursos naturais saharauis, porque esta ocupación ten un lado importantísimo en materia económica, que é polo que lle interesa a Marruecos ocupar este territorio, dándolle igual aos seres humanos, e exixir ao goberno de España que se reverta a situación de apoio a ese mal chamado plan de autonomía que máis ben legitimar unha invasión xunto con outros estados e organismos internacionais. Creo que o Concello de Ferrol debe ser, como sempre foi, solidario co pobo saharaui, coa súa reivindicación de liberdade e o recoñecemento de que temos unha débeda moral, política e legal con eles, enviar este acordo ao goberno da nación, á delegación saharaui e os grupos parlamentarios do Congreso e Senado. Creo que, como digo, o deber moral non só é do Estado, senón é de todos os que estamos aquí, porque cando nos verán, recibimos a eses nenos e nenas, o mellor non nos damos conta de que a día de hoxe están a vivir unha situación insostible de precariedade, de perigo para as súas propias vidas e que están totalmente indefensos e abandonados pola comunidade internacional. Nada máis, gracias.
Moitas gracias, señor Suárez. Polo BNG, ten a palabra a señora López. Moitas grazas, moi boas noites a todos e todas. Moitas grazas a Rashid pola súa intervención e dar voz ao pobo saharaui. O problema do pobo saharaui non é máis que un problema de ter un principio básico e do dereito internacional, o dereito dos povos a decidir o seu futuro. E calquera que sexa o resultado só pode ter beneficios: legitimidade política, reducir conflictos, represión, tensión social, paz e prevención de violencia, desenvolvemento económico sostible, protección cultural, lingua, tradición, identidade e sistema educativo propio, así como legitimidade internacional. Pero o Estado español leva 50 anos en facelo e ao mesmo tempo abandonou o pobo saharaui hai 50 anos, non agora, hai 50 anos que abandonou o pobo saharaui. Rashid, sentindo moito, non creo que co cambio de Feijóo solucionara nada, porque fará o mesmo cando xa estivo o señor Aznar e o señor Rajoy. Exactamente o mesmo, nada vai mudar. Pero, de todas maneiras, este goberno sí fixo un cambio de rumbo que, según algúns, o chaman o goberno máis progresista da historia. E o cambio de rumbo que fixo pouco ten que ver con progresista. Non creo que se vai a mudar nada, por desgraza, con esta situación que fixo este goberno. Pero tamén esquécese que esta débeda xa histórica, porque xa é unha débeda histórica, o que o pobo saharaui non se pode deixar de lado. Pero hai que deixar claro tamén que se fai un referendo, séguese sen realizarse consecuencias do bloqueo, do conflicto. Este referéndum traería, se non se fai, traerá, continuarase coa rivalidade de Marrocos e Alxeria, manterénse os campamentos de refuxiados que, como xa dixo o portavoz de Ferrol en Común, moitas veces, todos os anos se traen nenos no verán para disfrutar e sacar da calor aos pequenos, pero que durante todo o inverno tamén están sufrindo moitas cousas, como xa dixo, guerras. Perpetuarase tamén a ausencia de dereitos para milleiros de persoas e ao mesmo tempo se creará esa inestabilidade no norte de África e prolongarase. Como creo que todos vostedes saben, o noso grupo apoia e fai seu ese principio básico sobre o dereito dos povos a decidir o seu futuro e solidarizámonos co povo saharaui para que sexan eles quen decidan o seu futuro, a seren libres ou ser unha provincia, o que eles tomen esa solución que eles queiran tomar, aínda que nós abogamos por ser un pobo libre. Eles teñen a súa decisión na man, polo que o noso voto vai ser a favor. Grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Partido Socialista ten a palabra o seu voceiro, o señor Mato. Moitas grazas, señor tenente alcalde. E moitas grazas tamén a Rashid pola súa intervención. A verdade, Bachir pola súa intervención. A verdade é que a realidade do pobo saharaui é unha realidade que vai cada ano de mal en peor, porque estamos falando que dende o ano 1975 a comunidade internacional, non solamente o noso país, non foi quen de buscar unha solución axeitada para todas esas persoas que viven agora mesmo casi nun territorio a cabalo entre o que sería hoxe a presión que está a facer Marrocos con ese territorio e Alxeria. Levamos 50 anos entón de boas intencións, declaracións de boa vontade, pero, sin embargo, unha problemática como esa non ten acadado máis que frustración. Non achegou esa postura a ningunha saída clara ao conflito que se está a producir pois nese espazo. E, dende logo, eu creo que
que as posturas inmobilistas, especialmente en algo, non? Como é a diplomacia, basicamente, casi nunca chegan a un bo porto. Dende logo, creo que España leva feito moito polo Sáhara e polo pobo saharaui, aínda que non sexa nin con moito suficiente. Pero creo que é imprescindible avanzar para transformar a realidade e buscar solucións aos problemas. A decisión que adoptou o goberno de España, eu creo que pode ser un punto de inflexión, facer algún avance e, dende logo, ser un pouco seria e realista co que temos hoxe. Faino precisamente despois de estar 50 anos persistindo nunha posición que foi de bloqueo e que non pode ser a única resposta. Creo que calquera resolución que se faga arredor do Sáhara ten moito que ver coa poboación que ali reside, pero ten que ter, evidentemente, dadas as posicións de Marrocos e Arxeria, un enfoque democrático e multilateral. E que se produza baixo amparo das Nacións Unidas, senón imposible. E ten que haber as únicas instancias legitimadas para poder facelo e artellar unha proposta formal teñen que ser Marrocos e o Frente Polisario. E, polo tanto, este é un punto fundamental que temos ignorado moito. Non se trata de impoñer nada, España non é quen tampouco para impoñer nada. Realmente ten que ser, como decía, a comunidade internacional quen, coa súa forza e coa súa presión, poda lograr unha saída a ese bloqueo. Polo tanto, creo que a postura que tomou o goberno é unha postura de tratar de mover algo, non de manter a situación como estaba. Eu creo que a situación no Sáhara é de todos coñecida, as dificultades que se están a pasar, e, dende logo, tampouco é unha anomalía. Non é unha anomalía porque hai moitas nacións do noso entorno que respaldan ese consenso para tratar de movernos nunha autonomía. Pola contra, pois apoiar unha posición como a que levamos tendo dende hai 50 anos non serviu para superar esa parálisis. Esa solución non recoñece o papel central das Nacións Unidas e non ten en conta a nova posición adoptada polo Consello de Seguridade. E, polo tanto, nós estaríamos en disposición, en solidaridade con as posturas do que se trouxo hoxe este pleno, de poder votar por puntos esta moción. Pero, dende logo, non creemos que a postura do Sáhara se poda seguir desenvolvendo ou eses anhelos de autodeterminación que ten o Sáhara con unha retórica baleira que é oportunista e estéril, porque o foi durante 50 anos. Eso non vai a mellorar nada a situación do pobo saharaui, ni dende logo dou resultado. Eu creo que as Nacións Unidas se teñen que involucrar na resolución do problema para lograr un acordo entre o Frente Polisario e Marrocos. O pobo saharaui necesita avances e unha folla de ruta negociada. E, dende logo, creo que estamos sobrados todos neste contexto xeopolítico no que vivimos hoxe, que é bastante inquedante, de consignas que poden ser maximalistas pero que non poden ter efectos reais. E, polo tanto, en relación coa moción que presenta o Grupo de Ferrol en Común, temos que decir que se nos permite votar por puntos, votaremos favorablemente algúns deles e nos absteremos nos seguintes para que este pleno decida. Máis nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato, por o grupo do Goberno. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. Moitas grazas, teninte alcalde. Boas noites de novo. Agradecer a Bachir as súas verbas. Bachir, fala o Partido Popular. Gracias por as túas verbas. O Goberno de Ferrol, en resposta á moción presentada polo Grupo Municipal Ferrol en Común, manifesta o seu apoio e solidaridade ao pobo saharaui
na súa loita de autodeterminación e por os dereitos humanos. Respetar la legalidade internacional e protexer os dereitos do pobo saharaui é unha obriga, sobre todo, porque é un dereito que hace moito tempo ven reivindicando. De feito, neste mes de novembro, o Partido Popular presentou unha iniciativa parlamentaria no Congreso dos Diputados para obrigar ao goberno español a cumprir as resolucións da ONU e os dictámenes do TEJUR, e tamén as súas sentenzas, como non. E falando das súas sentenzas, é preciso manifestar que moitas delas establecen que cualquier acuerdo económico o comercial relativo al Sáhara Occidental requiere el compromiso del pueblo saharaui por ser el legítimo titular do seu territorio. A proposta que fixo o PP foi aprobada, como sabedes todos, por o Congreso, por a maioría, ¿no? Concretamente por 168 votos a favor, 61 abstencións e 118 en contra. O apoio político e humanitario axudará a saldar a débeda historia que España mantén con o Sáhara Occidental. E o dereito internacional é o mellor aliado para o pobo saharaui, así como tamén as iniciativas aprobadas no Congreso abogando por tratar o Sáhara Occidental como unha deuda interna de España debido a la descolonización incompleta que se fixo. E xa para rematar, unha das últimas sentenzas do TEJUR anulou acordos con Marrocos por incluir recursos saharauis sen o consentimento explícito do pobo, argumentando que o dereito á autodeterminación como principio clave da ONU e a soberanía permanente sobre os recursos pertenecen exclusivamente ao pobo saharaui e non a Marrocos. Muchas gracias. Moitas grazas. Polo grupo propoñente, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, creo que a día de hoxe a nin se lle pode escapar que as decisións que se toman a nivel internacional, se chama a xeopolítica, pois ven sempre orientada en función dos intereses do capitalismo salvaxe. Isto xa sei que para moitos de vostedes non é máis que retórica, pero é unha verdade incontestable. Nos soa bastante as palabras que dixo Trump acerca de Palestina, que quería facer un resort turístico en Gaza e barbaridades semellantes. E creo, vou ser breve e dicir dúas cousas nada máis. A primeira, que no ano 2023 o presidente actual, Pedro Sánchez, firmou un acordo bilateral con Marrocos polo que se abrían as fronteiras e aduanas de Ceuta e Melilla con esa nación, polo que se iban a investir cantidades millonarias de proxectos estratégicos españois no territorio, e que, aínda que non está expresado, evidentemente, cando firmas un acordo dese nivel que che vai permitir un empuxe económico, non lle vas meter o dedo no ollo a un monarca absolutista para que dicirlle ao mesmo tempo que o Sáhara ten dereito a decidir. O Sáhara ten recursos enerxéticos importantes, ten fosfatos, ten costa marítima con moitos recursos pesqueiros, e iso é o que lle interesa a Marruecos. O que paga toda esta decisión que se toma en despachos de altos mandatarios é o pobo saharaui. O pobo saharaui sufre bombardeos, sufre desplazamientos forzosos, sufre minas antipersonas que non discriminan se falamos de nenos ou adultos, e aboca a cativos a ir a unha guerra, que creo que eso é algo que está aí, é unha realidade, parece demagóxico, pero é que o certo é verdad. E por último, para rematar xa, creo que o que debemos escapar un pouco é do paternalismo. Nos non somos quen para decidir cal é a mellor opción para que o Sáhara sexa un territorio estable. O que ten que decidir cal é a mellor opción para o Sáhara é o pobo saharaui, que para eso pois teñen ese dereito de autodeterminación recoñecido por resolucións das Nacións Unidas e que non hai a capacidade internacional de cumprir algo que é elemental, que un pobo decida sobre o seu futuro. Nós non temos un halo moral para decidir cal é a mellor solución para ese pobo. Así que, sen máis, agradezo, cando menos, que non haxa ningún voto en contra a ningún dos puntos, como sempre decimos, que viva o Sáhara libre, que viva o Fronte Polisario. Moitas grazas, señor Suárez. Señora López.
Moitas grazas. Nada, vou ser breve, dar as grazas de novo a Bashir por vir a dar a súa voz do pobo saharaui e refrender o noso apoio á moción porque o que realmente é unha colonización de Marrocos sobre o pobo saharaui e que o pobo saharaui debería ter a liberdade para decidir o seu futuro. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López, señor Mato, señora Miramontes, pois queda a aclaración dos puntos que queren separar na votación, se hai aceptación. Gracias, señor alcalde. Imos votar abstención nos puntos 1 e 3 e no resto a favor. Separamos entón os puntos 1 e 3. Moi ben, puntos 1 e 3, votos a favor. En contra, abstencións. Puntos 2, 4 e 5, votos a favor. Por unanimidad, ¿no? No. Ya está. Pasamos ao si se reconoce. seguinte punto. No. Punto 10. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común contra os vertedoiros incontrolados. Ten a palabra para a presentación da moción a señora Purriños Carballeira. Pois moi boa noite, moitas grazas, señor alcalde, e moitas grazas a todos e todas por estar hoxe aquí. Pois, bueno, a realidade desta cidade que temos con respecto aos vertedoiros incontrolados creo que xa é ben coñecida por todos e todas. Moitos puntos, ademais, adoitan estar en zonas do rural onde se deposita pois, todo tipo de lixo e residuos sen ningún tipo de control. É unha práctica incivilizada, deso estamos todos de acordo, pero, por desgraza, sí que é certo que está moi extendida na nosa cidade e cada vez é máis preocupante polo elevado número de puntos incontrolados que temos. Parece que se nos esquece que a protección da saúde pública e do medio ambiente é responsabilidade dos concellos, como así o di ese artigo 25 da Lei de Goberno Local. Polo tanto, débense tomar as medidas necesarias para evitar o vertido incontrolado de residuos, acabando cos vertedoiros existentes e implementando plans de reducción de residuos na orixe. Este artigo, ademais, especifica que estes plans deben incluir a separación dos materiais de refugallo como alternativa, así como programas de concienciación pública para promover estas prácticas. Accións que dende este Concello tampouco se realizaron en ningún momento nin está na súa intención política. Queda ben reflexado nestes 2 anos de mandato que o reciclaxe non é un tema trascendente para o goberno actual. Neste tempo, solamente se levou a cabo a instalación dun contedor marrón no barrio de Canido e isto ten unhas consecuencias. Non apostar por facer unha política onde a ecoloxía este no punto central é atoparnos, entre outras cousas, co que está a pasar cos vertedoiros incontrolados. Sobre explotación de recursos naturais, ocupación do espazo, deterioro da paisaxe, contaminación do chan, aire, auga, maior risco de incendios, olores, alteración de ciclos de vida das especies e un longo etcétera. Ademais, nos vertedeiros incontrolados prodúcense reaccións químicas e biolóxicas entre os compoñentes da materia orgánica e inorgánica. Unha xestión deficiente dos residuos pode ter consecuencias devastadoras para o medio ambiente, a sociedade e o planeta, causando efectos negativos a todos os niveis. Por iso entendemos que hai que actuar de maneira inmediata, cun contrato e tomar as medidas pertinentes para poñer fin aos vertedoiros incontrolados, utilizando os medios que sexan necesarios para tal fin, sen esquecer a necesidade da colaboración e educación cidadá e o uso correcto dos sistemas de xestión de residuos dispoñibles, como son o punto limpo e o servizo de recollida de voluminosos, sendo fundamentais para combatir esta problemática. Neste sentido, engadimos tamén que en Ferrol temos unha recollida de voluminosos precaria, ás veces con meses de agarda, sobre todo na tempada de verán, donde a veciñanza se ve afectada directamente e moitas veces opta por deixar os enseres igualmente nos contenedores, que proporciona unha imaxe nefasta da cidade, aparte do impacto ecolóxico, ou en casos máis extremos, tirar os residuos nun vertedoiro ilegal. Importante sinalar tamén que a sede está no Concello das Pontes, con todo o que isto conleva, e todos sabemos.
Estes problemas, causados en gran parte pola xestión deficiente e irresponsable dos residuos que xeramos, son problemas moi graves que requiren solucións decisivas e urxentes. E agardamos que hoxe se aprobe esta moción para poder dar solución a este tipo de actuacións contra o medio ambiente e se poña o punto final aos vertedeiros incontrolados da nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Está claro que os vertedoiros campan ás anchas por todo o rural da cidade, tanto da Mougá, Leixa, Mandiá, Pazos, Esmelles, Santa Icía, pero tamén na propia cidade. O Goberno Municipal do PP deberá traballar en fomentar a reducción, a reutilización e a reciclaxe selectiva, pero neste concello o de reducción e reutilización non se sabe nin o que é. No de recollida selectiva aínda estamos como dice a moción, cunha proba cun contenedor marrón. A proba só se fai polos descontos que ten sobre o lixo, senón seguramente pola intención do goberno, ni pola preocupación medioambiental, nin poñer en valor o noso espazo natural se faría. Cando hai vertedoiros, o primeiro que hai que facer é retirar os residuos, incluso para evitar o efecto chamada, pero ao mesmo tempo hai que tomar medidas para que non se repitan. Se admite no punto limpo a maioría dos materiais que encontramos nos vertedoiros e se fai a recollida de forma gratuita, igual deberamos de pensar que moitas persoas o descoñecen ou outras incluso non se adapta á súa necesidade. Se se descoñece, necesitaríamos campañas de información e de educación. Poderían vostedes, por exemplo, preparar reunións coa veciñanza, sobre todo no rural, para explicar e concienciar. Levar charlas aos institutos da cidade, onde se explica a mocidade a importancia de reciclar o que non se pode reutilizar, como poder facelo e os servicios que teñen á súa disposición. Seguramente os rapaces son os que máis se dedicarían incluso a facelo para o futuro e incluso a informar aos seus pais e nais. Se non se adapta ás necesidades, deberíamos de facer todo o posible para a veciñanza que se poida desfacer dos residuos. Moitas veces son materiais de construción, de restos de obra ou limpezas que se acostuman a facer os fins de semana ou despois do horario laboral. Tal vez deberamos de pensar en incrementar o horario do punto limpo. Un punto limpo que pecha ás 6 da tarde non abra os sábados non parece o máis axeitado para facilitar as cousas. Incrementar as cantidades que se poidan deixar no punto limpo de algúns residuos tamén creo que sería necesario. Eu creo que non pasa nada porque poidan levar 200 kilos de ladrillo ao punto limpo. Outra cousa seguramente é peor levar 100 kilos todos os meses, 100 kilos todos os meses, que entonces xa seguramente non é unha persoa particular que se poida levar unha ocasión 200 kilos ou 300 dun muro que tirou na casa, non? Por eso creo que temos que facilitar todo o posible. Todo isto despois poderíase acompañar dun control da policía local e das sancións necesarias, pero creemos que o primeiro é poñerse a facer os deberes. E o Partido Popular en estes deberes anda mal, como en outros deberes. O señor concelleiro, o señor Tomé, xa no 2024 dicía que iba a facer un contrato e que iba a solucionar todo. Isto está cada vez peor, non? Xa sabemos que vostede non se caracteriza pola súa rapidez. A vostede calquer cousiña pequena lle está levando 8 meses. Poñer unhas plaquetas na Rúa Galego Soto tamén 8 meses. Co cal non nos extraña, pero creo que era ben que vostede se puxera a traballar nestas cousas. Levamos outra cousa, como é limpar as fincas da Rúa Lousas. Me dixo hai unha semana que me iba a dar un papeliño, ainda non mo deu, tampouco é para botarle na cara, que seguramente mo dará, solo yo recordo. Nada máis, vamos a apoiar a moción, como non pode ser de outra maneira. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señora Lamas. Moitas grazas, señor alcalde. Boa noite a todos e todas. Antes de nada, para que non quepa ningunha dúbida, por suposto, dentro do Grupo Socialista vamos a apoiar esta moción. Ademais, quero suscribir na totalidade das palabras que dixo a compañeira de Ferrol en Común, porque ademais que a verdade que representa moi ben o noso pensamento sobre como está tratando o medio ambiente e a ecoloxía
o goberno actual. Eu só quero recordar que canto fai que este Concello non fai unha campaña de concienciación. Eu recordo no pasado mandato que se facían, máis ou menos por estas datas, unhas campañas de concienciación que, por desgraza, deixaron de facerse, por non recordar as veces que polo menos este grupo preguntou na comisión pertinente polo cumplimento do pacto de alcaldes e todavía, por desgraza, non temos a contestación pertinente. Teñen vostedes un dudoso mérito. Falaba a concelleira de Facenda, va a permitirme coller unha frase que decía: unha administración que traballa con coherencia. É verdade, traballan vostede con coherencia. Conseguiron a dudosa honra de conseguir que os vertedeiros controlados xa tamén sexan incontrolados. Non só temos vertedeiros incontrolados no puntos de rural, nas contornas da cidade, senón que os encontramos ao redor dos contenedores que habitualmente observamos todos nas rúas. Eu, que vivo en Ferrol, non dubido que todos os que estamos aquí pasemos pola nosa cidade, teño un sofá preto da nosa casa que leva tanto tempo sen recoller que posiblemente calquera día pasa a formar parte do inventario municipal de mobiliario público. Non entendía eu a verdade que, coñecendo o perfil do señor Tomé, o que aprezo no persoal e, por suposto, tengo todo o meu respeto no político, non entendía que era o que fallaba, porque non dubido da súa experiencia, pero hoxe, escoitando algunha intervención das súas compañeiras, pois empezo a atisbar. Falaban que atender o cotiá é licitar os contratos. Por suposto que é licitar os contratos. Teñen vostedes unha maioría absoluta, e non teñen a ninguén bloqueando, só faltaría que non os licitaran, por suposto. Pero, ademais diso, tamén hai que facer moitas máis cousas. Hai que supervisar, hai que estar en riba. A Concellería de Obras e Servicios non só necesita que se liciten os contratos grandes, necesita unha implicación diaria, contratos pequenos, o día a día do cidadán, que un día que rompe unha varanda se poida facer unha contratación rápida para reparar esa varanda. O deixan todo vostedes, e eu observo comisión tras comisión cando preguntamos por estes temas que non, isto xa será cando chegue o contrato. Falamos de limpeza de ríos, falamos da xestión do papel cartón, falamos da limpeza de cunetas. Bueno, non se limpa ben, pero non pasa nada porque vai chegar no novo contrato. Mentres chega o novo contrato, a cidade sigue vivindo. Os cidadáns siguen pagando os seus impostos e siguen paseando pola nosa cidade. Bueno, o que falta é ese traballo do día a día. Eu comentaba a compañeira a concelleira de Facenda que nos traía pola Rúa da Amargura ver a páxina de contratación. A mí o que me trae pola Rúa da Amargura é ver a páxina de contratos menores e observar que a área de obras e servizos apenas fal contra esas contratacións minudas que fan que a cidade este ben, prácticamente non se fan. Non dudo do traballo do señor Tomé, vaya por diante. Eu respeto enormemente o seu traballo e creo que sempre trato de tratalo con respeto. Eu, oxalá, houbera vivido esa atitude do Grupo Popular. Pero é verdade que pouco pode facer cun goberno que apenas apoia a área de obras e servizos. É a área máis maltratada deste goberno. Bastante fai o concelleiro. Recortes de persoal. Desaparecen supervisores. Sen supervisión eu non sei como vamos a levar a cidade. Cesamos a unha xefa de servizo, pero logo ponemos a outro que agora xa non está, cada día ten menos persoal. Eu veo moi difícil que poidan facer vostedes máis co trato que teñen coa área de obras e servicios. Esa é a verdade da esencia do municipalismo, a resolver o día a día dos problemas dos cidadáns. Entón, eu lle encomendo, señor Tomé, e lle solicito con todo o respeto que reivindica a súa área, que solicite os medios que necesita para solventar os problemas que ten, que son moitos. Ademais, non só resolve os del, a veces incluso lle toca resolver os de outros, porque xa en algunha ocasión nos invitaron en outras comisións a que lle preguntáramos a Tomé. Entón, eu lle animo que reivindica a súa área e que informe ben aos seus compañeiros do traballo que fai. No pasado pleno, tivemos que escoitar como a súa compañeira dicía que os parques infantis levaban non sei canto tempo sen contrato. Eso sabe, señor Tomé, non é certo. El sabe de sobra os poucos contratos menores que fai a súa área, a escasez da redacción de proxectos por falta de medios. Así que lle invito, por favor, a reivindique a súa área e lle traslade aos seus compañeros a importancia de que os servicios
públicos desta cidade teñen que funcionar e non poden facelo sin medios. Nada máis pola nosa banda. Moitas gracias. Moitas grazas. Turno agora do Goberno. Ten a palabra o Concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. É que nos deixaron ustedes unha herencia un pouco tal. Nosotros vamos actualizando os servicios como vamos podendo. Tiñamos un servicio moi complicado, como todos sabemos, que era o tema de Xardís, se quitou para adiante, pero vamos co tema dos vertedeiros. Efectivamente, o tema dos vertedeiros, a maioría deles, pois están no rural. Nosotros, cando chegamos ao goberno, nos encontramos con un contrato de recollida de vertedeiros que saliera en 2 lotes. O primer lote estaba aprobado, adxudicado, que era para a recollida de escombros e outros similares. O lote número 2, que era do amianto, pues, quedara baleiro. A min o que me choca o do señor Montero, por exemplo, que dice que se fixera un contrato menor no 2014 e non se fixera máis. Eu já recordo que hai un contrato que está en vigor que se fixo en marzo de 2025 e que ten unha caducidade de 2 anos ou que salga xa co próximo contrato do lixo que está a punto de adxudicarse. Posiblemente, como todos é sabido, se lle prometeu aos traballadores de Urbaser que o contrato do lixo se adxudicará este mes, o sea, o mes que ven, o mes de dicembro. Xa lle digo, nosotros estamos traballando co asunto dos vertederos incontrolados, vai todo metido o dos vertederos incontrolados no próximo contrato do lixo, como xa se dixo nas comisións. Aquí tamén se está falando en esta moción o contenedor de lixo do Marrón, que xa se dixo en varias comisións, que é unha experiencia piloto que se fixera no barrio de Canido, porque vai meterse en todo lo que é a cidade, e non íbamos a meter uns contenedores en varios sitios para ter que cambiar o sistema de contenedores, que como todos sabedes, se vai a facer todo coa carga lateral. Entonces, facer unhas inversións para 3, 4, 5 meses, pois non era rentable. Por iso vai ir todo metido ahora no próximo contrato de lixo, que, como se dixo aquí moitas veces, é o maior contrato que ten este servicio, porque este servicio, como todos sabemos, o contrato do lixo, había un proceso en adxudicación no ano 2015 que se paralizou coa famosa frase aquela que había de remunicipalizar os servicios. O caso é que levamos 12 anos sin regularizar o servicio, e claro que se nota na calidad do servicio. Están caendo os coches como moscas, sale un coche, volve a media hora por averías, e así non se pode traballar. Referente aos puntos que veñen aquí na moción, non podemos votar, vamos a pedir a votación por puntos, porque non podemos desenvolver un contrato de forma inmediata para poner fin aos vertedeiros, porque xa hai un contrato en vigor. Hai un contrato en vigor que está hasta o 2027, ou, como xa dixen, se se fai antes o asunto de a adxudicación do contrato do lixo, pois xa pasará directamente a él. Despois, no segundo punto, executar un programa de control a través da Policía Local en colaboración coas entidades veciñales co fin de disuadir este tipo de actuacións, pois estamos de acordo. Pero eu quería dar uns datos tamén, porque aquí é moi fácil chegar aí e falar que non se actúa. Pois no ano 2024 se retiraron 175 toneladas de escombros na zona rural. Isto é a retirada, que estou de acordo que as campañas que son moi prioritarias, pero cun contrato novo de limpieza con máis medios, con máis maquinaria, máis personal, que vai estar dotado con máis personal, sobre todo para o rural, e as campañas de concienciación, controles da policía, en eso estamos de acordo. Por iso digo eu que pido a votación por puntos en esta moción. Moitas grazas. Señora Porriños. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, señor Tomé, unha herencia
pero van casi 3 anos de goberno. Entón, esa herencia pareceme moi ben que cando vostedes cheguen teñan problemas, ter que tomar decisións como calquer goberno nin calquer tipo de cambio. Pero en estes 3 anos vostede non tomou ningunha decisión con respecto a isto. Hai sí, un contrato, perfecto. Leva ese contrato en vigor 2 anos, no? Prorrogable hasta o 2027. Pero entón que se fixo? Temos un contrato, pero temos vertedoiros. Entón, non se está utilizando ese contrato nin se está dando solución á problemática, que é o que estamos pedindo. Despois, por outro lado, vostede fala tamén desa experiencia piloto que evidentemente estamos de acordo en que hai que probar e hai que levar aos diferentes barrios diferentes opcións vencellados ao reciclaxe. Pero canto dura unha experiencia piloto? Tamén casi 3 anos. Estáse valorando levala aos outros barrios? Que se vai a facer? Quer dicir, tampouco temos información e non sabemos nada de como está esa experiencia piloto, se vai para adiante, se non. E despois vostede tamén fala de en ese 2024 retirouse unha cantidade moi elevada, pero que estamos en 2025. Casi en decembro de 2025. E a problemática segue estando na zona rural, segue estando na rúa, segue estando no Parque do Montón, que se acaba de facer unha experiencia maravillosa a nivel de emprego e un traballo exquisito, e temos un vertedoiro totalmente descontrolado xusto nunha poda que acaban de realizar, etcétera, etcétera. Entón, bueno, está moi ben votar por puntos, evidentemente, faiga vostede o que considere e vote, pero temos unha realidade. 2 anos e medio, un contrato, vertedoiros en toda a cidade, nada máis. Moitas grazas, señora Purriño. Señor Señor Tomé, a ver, na mesma liña, vostede leva 3 anos e fala do que se encontrou. Do que se encontrou onde? Do que se encontrou no seu partido. Porque non ten máis recursos, ou do que se encontrou onde se encontrou vostede. Non me extraña, a ver, o Partido Popular é o partido da macrocelulosa de Altri, é o partido que ten abandonado o noso monte, é o que reduce as brigadas contra incendios, non? Eso xa lles ven un pouco de serie. Entonces non sei se é cuestión súa ou se é cuestión da súa organización, non? Polo que está isto así. Como dicía a señora Purriño, se vostede ten un contrato, pois, home, ainda peor non lo pon, non? Se pon un contrato e ten así todo, entonces, se non chega a ter, non sei como estaría, non? Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señora Lamas. Grazas, señor alcalde. Señor Tomé, dixo vostede 175 toneladas. Ademais, o día aquí como enorgullecéndose do traballo realizado polo goberno. Sabe vostede cantas toneladas porta un camión? O que vostede as cantidades que vostede acaba de comentar equivalen máis ou menos traballando con 5 contenedores a 4 ou 5 días de traballo. Eso é todo o que fixeron vostedes no tempo que levan. Entón, bueno, pois revise as súas contas que igual hai que facer un poquiño máis. Por lo que dicía, porque hai que estar máis no día a día, hai que facer máis contratos, hai que atender máis asuntos. Fala vostede aínda por riba da herdenza que deixamos. Señor Tomé, lle vou falar da herdenza que lle deixamos. Lle deixamos os ríos limpos de escasos meses anteriores, o pode recoñecer vostede. Lle deixamos tamén, creo, que un contrato de recollida de lixo e limpeza viaria listo para licitar que estivo un ano nun caixón. E vos sabe vostede igual que a mí. E ademais, vaen vostede con que primeiro había que licitar xardíns. Son de 2 negociados distintos. É como se me di que primeiro había que licitar un asunto da Concellería de Urbanismo. E ten a mesma importancia. Eran de negociados distintos. Unha cousa non implicaba a outra, pero vostede persiste. Xa nos explicará, porque aínda non nos explicou, porque ese contrato estivo un ano sen tocarse, porque o contrato menor que fixeron vostedes o fixeron un ano despois. E porque, ademais, todavía lle recordo que lle fixen moitas preguntas sobre esta licitación que aínda non tiven resposta. Entre outras cousas, porque non había un informe do enxeñeiro municipal. Se quere falamos tamén da herdanza recibida. Podemos falar tamén do bloqueo constante que vostedes fixeron sistemáticamente no goberno anterior, que por unha banda iban falando de problemas de cidade, toda a vontade para solventar os problemas de cidade. Eu falei con vostede en innumerables ocasións sobre a importancia de resolver temas que logo, polo outro lado, se bloqueaban. Sí, un segundo, señor alcalde.
Só quería recordarle ao señor Tomé que na herdanza que vostede recibiu tamén van innumerables proxectos que vostede leva 2 anos e medio paseando e inaugurando. Porque redactar no seu negociado, redactaros ben poucos pregos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Señor Concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Señor Montero, a herencia que nos deixou, a mí non me deixou ninguna herencia o Partido Popular. A miña herencia me deixou aquela política que había de remunicipalizar os servicios, que non se fixo ningún, aquelo que se vendía, de que se paralizou, como se lle dixe, un contrato que estaba xa en fase de execución, con aquelo de que se iba a remunicipalizar. Eso foron 8 anos. Señor Lamas, usted nos dice a nosotros que levaban o pliego de limpieza un ano no caixón, pero que os que o tiñan que apoiar eran os que puxeron o alcalde aí. No. Pero eu digo que se están gobernando, ou tendrían os seus votos, tendría que ser do equipo que puxo o alcalde ali, non o equipo da oposición, porque ustedes primeiro falaban non de remunicipalizar o servicio. Primeiro falaban de adxudicalo directamente. Despois xa se sumaron a remunicipalizar, porque aquí no contrato que fixeron ustedes no ano 21 dos vertedeiros incontrolados, unha das colectivas que poñía o pliego era este pliego tal, sempre e cando non se faga o contrato da recollida do lixo. O sea que por un lado estaban dicindo de remunicipalizar e por outro lado estaban dicindo que se facía o contrato do lixo que paralizaba este contrato. Xa lle digo, nosotros esta votación a pedimos por puntos, apoiaremos o punto número 1 e non o punto número 2. Moitas grazas. Señora Purriños, pode pechar vostede. Sí, nada, moi brevemente. Pois simplemente que non se pode permitir que a cidade este chea de basura, de voluminosos, de contaminación, e que tampouco exista ningunha política nin de reciclaxe, nin de xestión de residuos, nin nada. Esa é a realidade que temos. E ainda encima, cun contrato supostamente vixente, ainda espera de outro máis grandote. Perfecto, pois hai que utilizalo, señor Tomé. Onte, ás 7 da tarde, estaba isto así. No Montón, en Santa Icía, está todo así. Entón, a realidade é a que é simplemente unha solución, é o que vimos a pedir hoxe aquí, están localizados, creo que además hai moitos moi recurrentes, e que se poña en marcha ese contrato é unha acción para rematar con isto, e ademais tamén accións evidentemente para poder previlo. Moitas grazas. Moitas grazas, imos a votar, votación por puntos, punto 1, votos a favor, votos en contra. Punto 2, votos a favor. As mocións 11 e 13 vámolas tratar conxuntamente, se lles parece pola orde de presentación ou de maior a menor. O Grupo Socialista, de maior a menor. Como queiran, Pois, señor Mato, ten a palabra para a defensa da moción. Moitas grazas, moi boa tarde de novo. Bueno, pois, traer este pleno xustamente algunhas cuestións que sí que teñen que ver con un modelo de cidade, non? Un modelo de cidade que nosotros defendemos. Para nós, o arborado urbano é unha infraestructura ecolóxica fundamental, especialmente para afrontar os retos do cambio climático, especialmente pois ese incremento de altas temperaturas, a pérdida de confort térmico ou a necesidade crecente de espazos de lecer, sombra e humanización en todas as nosas rúas, non? Quería compartir hoxe con vostedes, para que se discuta neste pleno, pois unha proposta sinxela, pero creo que é moi importante para o futuro da cidade de Ferrol. Creo que, tal e como está sucedendo en todas as cidades europeas, Ferrol necesitaría recuperar a natureza que sempre nos acompañou. Creo que fomos, nalgún momento da nosa historia, pois unha cidade que era un referente
pois no desenvolvemento dos espacios verdes, espacios públicos. Paseniño, co paso dos anos, e últimamente, non, con esa vontade, non, de acabar con as árbores, creo que cada vez perdemos máis este sinal de identidade. A nosa proposta busca un concello máis saudable, máis verde e mellor preparado frente á inclemencia climática. E, polo tanto, o que reclamamos é máis árbores, mellor colocadas e que sexan para disfrute de todos. Camiñar por unha rúa con sombra no verán é unha ledicia. Tradúcese en saúde e en aforro enerxético. Por iso, nos gustaría facer estas propostas que traemos aquí. É unha falacia decir que as árbores quitan luz, entorpecen o tráfico, todas esas cuestións das que en moitas ocasións se fala, sen dúbida, sen moita profundidade. Creo que é perfectamente posible plantar máis árbores de folla caduca, que dean sombra somente cando quenta o sol, que deixen pasar a luz no inverno, e, dende logo, especies arbóreas de aquí, tilos, freixos, bidueiros, olmos, bordos, capudres, en definitiva, todos os tipos de árbores que sempre foron un referente e que fixeron tan distinta a Galicia. Creo que ese sí que é ter un modelo de cidade. Creo que non se pode pasar por riba do que a natureza nos está amosando en todas partes, non? Xa non é solamente aquí. Creo que nese sentido se deberían de establecer algúns obxectivos, por certo, obxectivos aos que nos comprometemos todos en numerosísimas ocasións, obxectivos de desenvolvemento sostible, incluso pacto verde de alcaldes, en definitiva, todos eses acordos que despois quedan en papel mollado. Mesmo hoxe trouxeron aquí ou fixeron, non? Decían que unha das súas referencias pois era xerar unha axenda urbana. Entendo que esa axenda urbana tamén pasa por recuperar os espacios arbolados. Eu levo tanto tempo aquí, como máis ou menos o señor alcalde lembrará, que lembro perfectamente ao señor Sánchez de Toca, que quería mencionar en este pleno, que facía un traballo importante que era incorporar os seus informes a todos os procesos de urbanización. Creo que ese traballo dou resultado. Agora temos unha persoa, non? Adicada a estes traballos, e eu voto en falla que en todos eses procesos de urbanización non haxa incorporado pois ese estudo. Revisen vostedes eses proxectos. Creo que paga a pena. A verdade é que doe ver que para vostedes curtar árbores non custa. A mí me gustaría, nos fixemos moitos esforzos, incluso para os que estaban peor, para mantelos. Trasplantamos incluso algún que lamentablemente pois foi cortado neste mandato. E claro, evidentemente, non me extraña que a xente pois se queixe cando se fala, como se ten falado, pois de que é probable que pois desaparezan as árbores que hai na Avenida de Compostela ou agora mesmo na Rúa Irmandiños. É dicir, eu creo que hai que ter cuidado con esas cuestións porque lamentablemente desconfiguran un sinal de identidade da nosa cidade, non? E por outro lado, creo que tamén hai que facer un traballo nos cauces dos regos, dos ríos. Hai que facer un traballo. E tamén se pode facer. Xa viron as consecuencias lamentables que teñen pois esas crecidas que provocan tantos asolagamentos. Creo que tamén se fixera un traballo pois neses cauces deses regos, tamén limitaríamos moito esas consecuencias. E dende logo tamén temos moitas árbores coas que poder traballar. Salgueiros, bidueiros, abeleiras ou incluso acebo.
Xa sei que non lles importa moito, pero creo que esta é unha proposta en positivo, non me malinterpreten. Ás veces a vostedes lles custa entender este asunto do cambio climático. Rematando. Coquetean con estas cuestións. Ata que, lamentablemente, pois claro, a cidadanía non tolera que estén desaparecendo árbores en casi todos os escasísimos espazos públicos dos que podemos disfrutar todos os ferroláns e as ferrolás. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, polo grupo propoñente do BNG. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, a ver, bueno, non lles vou soltar aquí o discurso da renaturalización, infraestructura verde e toda esta cousa que estou de acordo, pero intentará ser un pouco máis simple e sinxelo, porque ao final, igual que isto da arquitectura bioclimática non deixa de ser arquitectura tradicional, isto non deixa de ser urbanismo tradicional e ecoloxía humana. O que sí é certo, e creo que cando menos, e a intención desta moción pasa por aí, é que cando menos sexamos conscientes primeiro de que Ferrol ten unha realidade cando menos contradictoria entre o que se planifica e a realidade. Creo que xa o teño comentado en varias ocasións, que respecto da planificación que hai de zonas verdes na cidade de Ferrol, non estamos tan mal, pero si estamos mal cando comprobamos esa constatación na realidade e no único ranking que hai a día de hoxe de cidades europeas en función das súas zonas verdes, Ferrol ocupa un posto nada que non é para estar orgulloso dun total de 868 cidades. Somos a cidade número 48 empezando pola cola. Isto implica cuestións tan contundentes como cumprindo cos estándares das Nacións Unidas de zonas verdes por habitantes poderíamos chegar a evitar 24 mortes ao ano. E eu, como digo, xa non pretendo que ese déficit de zonas verdes que exista na cidade sexa correxido polo seu goberno. Creo que isto precisaría dun proxecto de cidade con coherencia, onde as infraestructuras verdes fosen un elemento estructural, e creo que a posición do Partido Popular a este respecto xa se ten explicitado en este pleno en reiteradas ocasións, non é precisamente favorable nin a recuperación do espazo público nin a utilizar os elementos da infraestructura verde como un elemento estructurante na ordenación do territorio e no urbanismo. Eu non agardo isto do Partido Popular, pero o que sí lles pediría é que non empeoren as cousas e que cando menos aquelas cuestións que lle temos advertido con anterioridade e que o facemos en esta moción ao respecto de decisións ou non decisións que vostedes toman ou mesmo que non toman, cando menos sexan rectificadas en senso proactivo. Digo, con exemplos que temos xa debatido, como pode ser as árbores da Avenida de Compostela, diante das cales o seu propio goberno en boca do responsable de Medio Ambiente facía afirmacións, entendo que en tono jocoso, de que os árboles son para estar nas pradeiras, pero máis aló diso, e despois do debate que tivemos aquí a ese respecto, cando menos deberían ter feito algún tipo de planificación, algunha previsión de que é o que se pretende facer e como se pretende acometer ese problema, porque senón o resultado é que o deterioro deses especímenes cada vez é maior e morren xa por ausencia do goberno. Ese é un exemplo, pero creo que levamos anos cunha problemática na cidade e no conxunto de concellos da contorna que o famoso picudo das palmeiras que hai na cidade. Diante diso, ainda non temos unha mínima resposta en relación como se vayan a repoñer esas especies, de que maneira, con que tipo de
de especímenes e con algún tipo de criterio. E o que se pretende facer agora, o que se fixo agora coas árbores de Irmandiños, pois dá tamén boa conta desta práctica que no fondo non deixa de ter unha componente fundamentalmente de pasividade e de que no fondo, bueno, que máis dá, non? Bueno, pois o que lle estamos a pedir con esta moción, xa digo, non é que muden, remato, non é que muden a súa política urbanística, non é que muden a súa maneira de concebir a realidade e a ordenación do territorio deste concello, coa cal estamos totalmente diametralmente en contra das súas propostas. O que lle pido é que cando menos sexan sensibles a cuestións que poderíamos resolver nun futuro inmediato. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois nada, unha vez máis, unha actuación unilateral e drástica deste goberno que xa se nos presentou daquela como con máis coches menos árbores, e bueno, aquí temos outro exemplo concreto da súa posición. Unha auténtica aberración, a verdade, acontecido nese paseo de Irmandiños coa tala masiva desas árbores. A importancia da masa arbórea nunha cidade máis que necesaria e así está ratificada nos diferentes beneficios sociais, ambientais e económicos. E Ferrol, pois bueno, vai a contracorrente de todas as cidades, apostando non soamente por non impulsala, senón pola toma de decisións rotundas como esta da tala de todas as árbores sen reconsiderar ningunha outra opción e ademais contradecíndose no seu discurso que argumentaba que as que estaban en bo trato íanse trasladar e tampouco temos información nin sabemos a donde nin como, solo vemos unha tala masiva. Non se tivo en conta tampouco ese valor patrimonial que leva aparexado dito paseo arbóreo e tampouco a valoración do que significa a infraestructura verde urbana desta cidade. E ademais, como xa de costume, pois tampouco se tivo en conta os partidos da oposición, nin tamén nin os veciños e veciñas, que a verdade que tampouco tiveron ningunha información, nin nos na comisión por unha parte da comisión pertinente, pero tampouco estes veciños e veciñas antes do acontecido que se deron conta cando xa estaban ali os profesionais pois cortando esas árbores. Para rematar, simplemente dicir que Ferrol debería comprometerse coa sostenibilidade e a ecoloxía se queremos ser unha cidade pois eso que mira cara ao futuro, pero o que nos atopamos son continuas mostras do pensamento arcaico do goberno, como sacar árboles e botar formigón ou como facer a zona de baixas emisións en Ferrolvello, cando tamén é ben sabido que xustamente esa zona hai pouco tráfico ou casi inexistente. Nada, sen máis, anunciamos o voto favorable, agardamos as explicacións pertinentes que se solicitan nas dúas ditas mocións porque serían de gran axuda para entender o que está a acontecer. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriño. Por parte do Grupo de Goberno ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente. Bueno, pues vamos a hablar tamén desta moción un pouco. Aquí en esta moción se habla de la eliminación de la totalidad de los árboles que se encuentran en el paseo de Irmandiños, cuando eso no es cierto. Dice también que los mensajes del gobierno municipal fueron en algunos casos contradictorios, hablaban de conservación en algunos ejemplares, pero se les pasó la sierra por encima. Yo me parece que estamos a 500 metros de aquí de Irmandiños, se puede ir allí. Los 6 cedros que se plantaron hace 2 o 3 años están allí, que se van a trasplantar. Se van a trasplantar como está pasando en muchas obras, como pasó aquí cerca, ahí a 200 metros, en la Plaza de Armas. En la Plaza de Armas se talaron 23 árboles. Se repusieron con 21 tilos, 4 o 6 camelias que había se llevaron para el parque de Reina Sofía y a 2 o 3 sitios más, para Canido, que es lo que se va a hacer en Irmandiños. Los 6 cedros que hay que se pueden respetar, que se van a transportar por otro sitio. Porque aquí estamos hablando de que esos árboles que tienen un historial, pero ya había informes aquí de hace años, que se nombró aquí el Sánchez de Toca del año 2009, ya hacía referencia a la sustitución de esta especie de arbolado por su deterioro y también por su escaso valor paisajístico y jardinero de alineación. Ya se hablaba de estos temas ahí en el año 2009, que después que hubo una dejadez de todos los gobiernos que tal, hasta ahí podemos llegar, pero aquí ahora esto estaba contemplado en el proyecto
no proxecto que se fixo aí de abrir Ferrol-Mar, van contemplados a reposición dos 56 árboles que hai aí. Eso está contemplado, se vai a repoñer. Non se van facer aparcamientos, ni se vai a facer nada. Se vai a cambiar de masa arbórea, e despois está moi ben o señor Mato que diga que moi ben, que hai que moitos árboles e tal, pero no Baluarte, o sea, no Boulevard das Pías, se van a plantar 100 árboles que dicen nesta moción tamén que ainda non se puxeron. Estamos en tempo de poñelo, que é cando se poñen agora en este tempo. E xa, como digo, no asunto dos 6 cedros, se van a trasplantar, se van a buscar iso unha ubicación, pero de que se talou todo o que había ali, eso non é certo. Por todo eso, como nosotros estamos a traballar con todo o que se fai en urbanismo, ahora se van os técnicos municipales que entenden da materia, a enxeñera técnica, se consulta con ela para saber as plantacións que se poden poñer nos próximos proxectos de urbanismo. E con todo isto que estamos exponendo, pues nosotros vamos a votar esta moción, vamos a votar en contra. Nada máis. Moitas gracias, concelleiro. Por o Grupo Socialista ten a palabra, señor Mato. Moitas gracias, concelleiro, polas explicacións. Menos en nada, Menos en nada. A nosa proposta era unha proposta en positivo. Non esa é a imaxe que temos do que está a facer o goberno. Pero eu me alegro de que as árbores, que parece que non interesan moito, pois se teñan en consideración. Porque eu non quería falar dun caso concreto. Home, vostede fala de que hai informes do ano 2007 que os coitei hai pouco tempo, digo, bueno, pois por algunha razón non se cortaron as árbores. Por algunha razón non se cortaron, non? Non foi por deixadez. Os espazos verdes hai que preservalos. E sempre que se faga algo millor, intervir neles, senón deixalos tal cual están, Porque a verdade é que alguén da miña idade lembra perfectamente como era o Cantón hai 30 anos e como está hoxe. Perdéronse moitas árbores. Mire, eu lle vou a poñer un exemplo que teño na mente. Había un desenvolvemento urbanístico aí na Rúa Terra cando empecé a ser concelleiro, arredor dese árbol tan enorme, dese carballo tan enorme que temos na Rúa Terra. Houbo que cambiar toda esa urbanización precisamente para preservar esa árbore. As árbores son patrimonio. As árbores hai que respetalas. Lembro perfectamente como trasplantamos un magnolio enorme que había en Canido, que lamentablemente desapareceu. A sensación que temos, pode non ser real, eu me alegro. Por iso que lle plantexo na moción que lle presentei hoxe, é que antes de facer iso, pois todos os proxectos urbanísticos teñan o seu informe, como tiñan o seu momento. E me reclamou 40 veces, me reclamaba naquel momento Amador Silvar que fixéramos ese informe previo. Por qué? Porque ten que haber unha política de plantación de árbores. Que vaya vostede a plantar 100 árbores na Avenida das Pías, me parece estupendísimo. Non me pode parecer millor. O que quero dicir é que moitas veces hai que dar exemplo coas feitos. Non me parece xa tan ben que vostedes reduciran, cambiaran, mudaran as especies arbóreas, por exemplo, da Rúa Igrexa. Eso xa non me parece tan ben, porque tamén ese informe o fixo un enxeñeiro agrónomo especializado na materia. Ou non me parece tan ben que vostedes aproveiten cada ocasión para facer, e agradezo que mo diga, que non se van facer aparcamentos, para facer aparcamentos en rúas que non o precisan. E simplemente lle poño un exemplo, señor Tomé, a vostede, concretamente, para rematar. Prove vostede a ir calquera día pola Rúa Dolores, camiñando un día de verán. E verá que nesa rúa, a diferencia do que pode pasar na Rúa do Sol ou na propia Rúa Real, se vai moito millor cando as temperaturas son elevadas. Eso mesmo pasa en calquera espazo no que vostede poda ter un espazo verde ou un espacio público. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que
A primeira evidencia de que vostedes están ou teñen outra orientación é que o principal argumento que dá o señor Domé é que esas árbores se van a trasplantar. É dicir, vostede considera normal e aceptable que se poidan trasplantar as árboles e ademais como algo ordinario, cando en todo caso debería ser unha situación extraordinaria, porque o feito de trasplantar unha árbore supón moitas problemáticas para esa especie, algo que parece que a vostede le resulta totalmente intrascendente. E iso dá boa conta de que o que debería ser para vostede prioritario, ou para o seu goberno en concreto, que é conservar as especies que existen porque están asentadas, porque teñen unhas condicións reguladas polo paso do tempo, porque teñen un asentamento nese contorno, para vostede o prioritario non é iso. Para vostede o prioritario é a urbanización, sexa como sexa, e se iso implica que hai que suprimir unhas árbores dese espazo, pois se suprimen. E ese é o primeiro erro, desde o noso punto de vista, de concepción. Vostedes non consideran as especies arbóreas, neste caso, como prioritarias, e diante deso, o que fan, no mellor dos casos, é deixación de funcións. Deixación de funcións que se traduce na situación na que se atopa a Avenida de Compostela, que xa debatimos en este pleno municipal, deixación de funcións diante do que estamos a ver en relación coas palmeiras que lle facía antes referencia, e deixación de funcións ao respecto de planificar o futuro da cidade sobre a base da infraestructura verde como un elemento vertebrador e non como algo complementario dunha ordenación que se fundamenta na especulación e na urbanización pensada nos coches no mellor dos casos. Por tanto, creo que a primeira diferenza que hai entre o que vostedes están a defender e o que estamos a propoñer é un erro de concepción. Como xa lle dixen ao principio que non aspiraba a que que non aspiraba a que vostedes mudaran eso, o que sí agardaba e cando menos rectificasen aquelas decisións que teñen unha implicación na nosa realidade máis inmediata, na nosa realidade máis próxima e que actuasen en consecuencia. E os exemplos que lle ponía xa os volvín a repetir agora mesmo. Fai vostede mención a que a problemática que puderan ter estas especies xa ven herdada de épocas anteriores. Fai mención ao ano 2005, 2006, non sei exactamente a que anos se estaba a referir. En calquera caso, eu creo que desde o ano 2005 até hoxe pasaron cando menos 3 gobernos do Partido Popular. E, por tanto, algo poderían ter feito, igual que en outros ámbitos da cidade. Co cal, creo que non é excusa. E por último, e remato, di vostede que esta decisión estaba contemplada no proxecto de urbanización da rúa Irmandiños. Ben, non sei, quizáis, si se lle está advertindo de que é un erro, a posibilidade de modificar o proxecto é unha alternativa. Porque os proxectos se poden modificar, sobre todo si supón unha mellora para a cidade. Outra cousa é que vostedes consideren que eliminar estas árbores dese espazo non é unha mellora. E, por último, trasplantar as especies non garante a súa supervivencia. E o exemplo o temos na situación na que se atopan as que hai na Praza de Armas, que se cadra mellor que a Tilos, teríamos que ter pensado en algún outra especie. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Moitas grazas. Unha preguntiña, señor Tomé. Todas as árbores estaban podres menos os 6 cedros? Porque nós nin temos información, ni informes que digan exactamente eso, non temos nada. Entón, é unha cuestión. Solamente se deixaron esos 6 cedros, que os que temos levantados ali, pero o resto estaba podre. Entón, eso creo que había que clarificalo. E por outro lado, igual tamén se nos olvida que hubo unha moción do Parque Pablo Iglesias donde tamén se falaba de replantar todas as árbores e que tampouco se fixo. Simplemente para rematar, creo que a masa arbórea é un elemento urbanístico fundamental, polo que neste caso debería de respetarse e buscar diferentes solucións aos deseños posibles, cousa que tampouco se fixo. Nada, moitas grazas. Moitas grazas. Turno de réplica, señor concelleiro de Medio Ambiente e Servizos.
Eu supoño que cando se fixo o proxecto de abrir Ferrol ao mar por asunto de cambiar a masa arbórea, pois tendrían os informes correspondentes. A mí me tocou desde que estamos no goberno, desde 2023, me parece que hubo que talar 2 ou 3 árboles dali que non estaban en condicións, máis 6 que había anteriormente. Entón, aí o que se buscaba no proxecto, en casi todos os proxectos, é unha alineación completa das mesmas especies. Hai uns informes, me está dicindo aquí a concelleira de Urbanismo, que lle iba a decir tamén, señor Rivas, isto non é destrucción, isto é reposición, se cambian uns se poñen outros, non se suprime masa arbórea. Tamén lle quero decir que, sí, aquí estamos falando moito de moitos árbores e tal, pero hai que buscar as especies correspondientes para saber meter nas rúas, porque usted fale cos veciños de Pérez Parallé, fale cos Máximo Ramos, fale coa calle Alegre, fale coa calle Alcaldusero, non son as especies para ter aí en esas calles, non? Hai xente que non ve o día por culpa das masas arbóreas. Nada máis. Turno de... Moitas grazas. Turno de peche, Grupo Municipal, 1 minuto cada un, Grupo Municipal do BNG e despois Grupo Municipal do Partido Socialista. Nada, insisto, non lle queremos pedir que reconsidere a súa política urbanística, o que lle pedimos que cando menos sexa sensible á realidade da cidade. E respecto dos problemas puntuais que nos podamos encontrar na cidade e cales son as especies que haberá que implantar, obviamente hai uns criterios, son criterios técnicos que non consisten en decidir cada un de nós cal é a especie que hai que plantar. Por iso, levan vostedes máis de 2 anos e medio de goberno e a súa deixación é evidente respecto de moitísimos dos problemas que hai a este respecto en toda a cidade. Co cal, un pouco de responsabilidade e un pouco de honestidade diante do que vostedes están a facer, que é obvio que é unha deixación de funcións. Eso como un mínimo. Moitas grazas. Moitas grazas. Gracias, señor alcalde. Señor Tomé, lamentablemente teño que decirlle que coincido plenamente con que lle estaban dicindo. Mire, eu creo que aquí se trata de que todos os proxectos teñan todos os informes. Mire, lle vou a poñer un exemplo de un proxecto que se vai iniciar, polo que nos decían hoxe, non? O da Praza de Rosalía. Verifique vostede cantas árbores vanse ter que cortar ali. Mire, non sei co que veciños falou da Rúa Alegre. Eu vivín ali moitos anos, a lembro perfectamente. Conmigo non falou. Creo que ningún veciño da Rúa Alegre pensará que está mellor hoxe que estaba antes, que non tiña ninguna soa árbore. As árbores son patrimonio natural desta cidade. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, imos a votar. Se non, de paso que está en Canido, vaya tamén a Pérez Parallé a falar cos veciños de Pérez Parallé. Moi ben. Vamos a votar, non? Se lles parece... Que? Okay. Votamos en primeiro lugar a moción do BNG. Votos... perdón. Sí, a moción do BNG. O número 11. Votos a favor. En contra... Moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. E a moción do número 13 do Grupo Socialista, votos a favor, en contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Seguinte moción, a número 12. Punto número 12. Moción do Grupo Municipal Socialista en relación á mellora do cumprimento das obrigas urbanísticas do Concello de Ferrol. Señor Reina, ten a palabra para a defensa da moción. 4 minutos. Sí, non, sóbrame sin problema. Mire, sóbrame tanto que vou empezar en referencia ao último comentario que se fixo. O señor Mato, esta bancada xa falamos cos veciños da Rúa Poeta Pérez Parallé, por iso deixamos un proxecto listo para licitar que vostedes frearon durante
2 anos e medio que levamos. Prometeu vostede mesmo nunha xuntanza con eles que iban a licitar este mismo ano e estamos en novembro. Respecto ao tema que nos ocupa, simplemente traemos hoxe esta moción aquí para chamar a atención do alcalde sobre unha problemática que nos están a transmitir, tampouco é nova, nos están a transmitir día a día os veciños e veciñas nesta cidade, que é a sensación de deixadez que hai nas nosas rúas, ademais dos temas que xa se falaron neste pleno, con respecto ao tema de, bueno, pois o mantemento dos edificios. O mantemento dos edificios, que sería o máis grande, o máis complicado de xestionar, pero tamén o control sobre os valados de obra que hai nas cidades, na cidade, porque xa nos chegaron, entendo e supoño que a vostedes tamén, un montón de reclamacións porque hai pois vallas de obra que se colocan, quedan ali na obra ou cubrindo a obra co paso dos anos ninguén se volve a acordar deles e acaban tiradas polo chan dando a xerando a problemática da veciñanza e coas mala imaxe que iso tamén xenera. Como todos e todas sabemos, esta competencia, esta obligación de supervisión, de control sobre estes asuntos e do goberno municipal, concretamente do alcalde, que a ten delegada, e vemos como siguen pasando os anos, a situación non mellora, lonxe de coñecer, aínda que preguntamos por algún tipo de planificación en relación con este asunto, non temos a día de hoxe ningún tipo de información de como están, bueno, información por parte do goberno, de como están distribuídas as tareas, quen ten a competencia na área técnica para facer seguimento a estes expedientes e ademais vemos, a verdade, que con sorpresa como algunha das ferramentas coas que contaba o Concello, como é a Oficina de Inspección Técnica de Edificios, de golpe e porrazo se tomou a decisión de prescindir dos seus servicios. Entón, a verdade é que o obxecto desta moción é, resumindo todos os puntos propositivos que traemos, é chamar a atención do goberno municipal que poñan en marcha un plan de control destas situacións e que utilicen as ferramentas administrativas que teñen para combatir esta situación, porque o quero decir, neste pleno está empezando a estenderse a mensaxe e creo que non é unha boa mensaxe para que se transmita na cidadanía de que non hai ningún tipo de control ni supervisión e que non hai que cumplir coas obrigas que todos e todas os propietarios teñen. Entón, creo que iso perxudicanos a todos, creo que hai que poñer o foco en reforzar a área de inspección e disciplina. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señor Suárez. A ver. Moitas grazas. Eu sí que vou ser breve. Bueno, non podemos negar todos os que estamos aquí que hai unha alarma social evidente por as últimas circunstancias da Rúa María e da Rúa Arce, que afectou a exconcelleiros ben queridos desta corporación, pero non só por iso, senón porque evidentemente a situación é moi notoria. Vemos todo o barrio da Madalena, en cada rúa, en cada mazá case, hai un andamio colocado, unha casa medio derruída. O peor de todo é que parece que para os propietarios saelles gratis, que é impune ter un edificio en estado de ruína. A nos gustaría saber se hai un programa de actuación, porque é evidente que todos sabemos en que sitio están os puntos críticos,
coincido co señor Reina en que creo que prescindir dunha ferramenta como a empresa que mantiña a inspección técnica de edificios, descargar todo ese traballo nun servizo que xa está moi sobrecargado sen máis medios humanos, que o gallá houbera unha xestión directa, pero por desgraza a día de hoxe unha única persoa ou dúas persoas ou tres persoas que teñen que desenvolver outros moitos traballos non poden adicarse en exclusiva a facer ese traballo. Eu creo que a situación precaria xa na que estaba esa empresa, igual que a oficina de rehabilitación, que tamén está nunha situación moi crítica, pois impiden que malia o seu esforzo, que hai que recoñecelo, o seu esforzo persoal en tratar de que se rehabilite, pois non está a funcionar todo o que se desexase que funcionase, porque evidentemente algo falla. O barrio de Madalena está pasando unha situación moi lamentable. Hai datos que evidentemente se veñen arrastrando de moito tempo, que Ferrol é a cidade que máis rehabilita de Galicia, etc., que creo que de 12 anos para aquí, pues, eso é de valorar, pero tamén, cuidado, Rafa, pero tamén é certo que o que dicía antes, parece que esa é gratis ter un edificio en estado de ruína. Por lo tanto, a nos gustaría saber se o goberno ten algún tipo de planificación, modificación de ordenanzas, algún tipo de medida para evitar que este tipo de situación se dean, máis alá de que cando un edificio cae vayan os bombeiros e se apuntale, porque é o que a día de hoxe queremos que se está a facer. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, creo que a realidade tozuda, e creo que é evidente que o problema que existe na cidade deriva da falla de persoal e de técnicos e técnicas municipais no Concello de Ferrol para poder xestionar todo o patrimonio que existe na cidade e que vostedes pretenderan xustificar ou argumentar que coa aprobación dunha ordenanza municipal que non deixaba de ser unha compilación da normativa que existía en este momento a este respecto, o problema estaba resolto, pois non deixa de ser un elemento máis nesa política de anuncios que despois na práctica non se traducen en nada e de propaganda que despois ten pouca plasmación práctica. Por tanto, se queren vostedes resolver isto ou se queren cando menos atallar o problema, o que terán que empezar a pensar é a dotar do persoal suficiente a administración local para poder xestionar todo este patrimonio desenvolvendo as labores que sexan necesarias, tanto de inspección como de xestión. Porque se a situación a día de hoxe é así, e a vemos todos e todas cada vez que paseamos polas rúas, imagínense cal vai ser a situación a partir do ano que ven, porque grazas ao Partido Popular os técnicos e técnicas do Concello de Ferrol, igual que o resto de concellos, a partir do ano que ven van ter que xestionar as autorizacións de patrimonio respecto ao patrimonio que até a día de hoxe xestionaba a Dirección Xeral de Patrimonio e que a través da Lei de Medidas que acompaña os orzamentos da Xunta de Galiza se pretende modificar a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza. Por tanto, non só existe unha carencia de técnicos e técnicas para poder desenvolver este traballo, sino que por parte do Partido Popular se vai a sobrecargar aínda máis o seu traballo sin que se lle dote de medios nin recursos. E no fondo a práctica e a política do Partido Popular a este respecto se circunscribe a isto. Por unha parte, deixar ou desregular, e aí temos o rollo a posibilidade de xestionar a través de ECONs, que non deixan de ser empresas privadas, os títulos habilitantes ou mesmo comunicacións previas, que o que fan é evitar que a administración, neste caso a administración local, teña que revisar esa documentación e a súa xestión mirando para outro lado, e por outra facendo deixacións de funcións por parte da administración autonómica, sobrecargar os concellos e dotándolles dunha responsabilidade que non deberían ter e que contan
por desgraza, coa anuencia e coa complicidade de gobernos locais como o seu, que diante de decisións como estas que se pretenden implementar a partir do ano que ven, calan e non fan ningún tipo de reclamación, nin de medios, nin de recursos, nin de negación de a situación que nos ven en riba. Por tanto, se realmente queren abordar o problema, o mellor que podían facer era dotar de personal a administración do Concello de Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas, concelleira de Urbanismo. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, primeiro, moi boas tardes a todos. E antes de comenzar con esta moción, gustaríame dicir unha cousa que estou totalmente en contra das fake news do señor Suárez con respecto ao aparcadoiro que imos facer en Irmandiños. Son fake news. E ora empezo. Bueno, vou ser moi clara. Esta moción é cando menos un exercicio de hipocresía política, porque todos os da bancada de enfrente sodes coñecedores desta situación. Os edificios non levan así 2 anos, sino que levan así desde incluso antes de que eu nacera. Vostedes comenzan a moción falando de 2 casos moi concretos. Gustaríame explicar a verdade completa destes expedientes, porque a cidadanía merece coñecela. No caso da Rúa Arce, o expediente de disciplina se iniciou no ano 2018. Notificouse e a propiedade non apareceu. En febreiro do ano 2021, exactamente o día 18, a Policía Local emitiu un informe pola caída de elementos de fachada. Ese informe quedou nun caixón. Nunca se respondeu a ese informe pola parte do goberno municipal daquel entonces. Cando nos chegamos ao goberno, o primeiro que fixemos foi reunirnos coa asesoría xurídica para ver como actuar, porque ese edificio era unha preocupación evidente. A situación era complexa. Había ocupas dentro vivendo. En agosto o edificio arde e este goberno actuou inmediatamente, contratando unha obra de emerxencia e procedendo a demolición. E non son palabras, son feitos, visibles para calquera que pase por allí agora mesmo. No caso da Rúa Sánchez Barcaiztegui, o expediente comenzou no ano 2009. Emitírose multas por máis de 61.000 euros. É certo que vostedes deixaron a incoación da execución subsidiaria, firmada o 1 de abril do ano 2022, pero tamén é certo que a partir de aí non moveron absolutamente nada, porque foi este goberno quen contratou o proxecto de vaciado interior o 7 de xuño do ano 2024, quen solicitou a orden xudicial de entrada que se recibiu o 25 de novembro do 2024 e quen recibiu o proxecto redactado polo arquitecto que se contratou o 17 de marzo do 2025. Obtuvo un informe desfavorable de patrimonio o 30 de abril. Pero es que nese intre, o 14 de xaneiro, os propietarios presentaron un proxecto de baleirado do edificio e de rehabilitación de toda a envolvente do edificio, que se informou favorablemente en febreiro e outorgouse a licencia o 8 de abril, unha vez que se pagaron as tasas. En xuño, a propiedade entregou un contrato con unha empresa construtora en el que indicaban que as obras comenzaban en xaneiro. E por iso se paralizou a execución subsidiaria, porque o deber de mantener os inmobles son dos propietarios, e cando acreditan que van cumprir, a lei obriga a darlle esa posibilidade. Este goberno está absolutamente comprometido coa disciplina urbanística. Desde que chegamos, levamos xa a cabo 4 execuciones subsidiarias xa rematadas. Unha en Brión, unha na Graña e 2 en Ferrolvello. E hai 3 pendentes de comenzar, que comenzarán tamén en breves en Canido. E pregunto, cantas executaron vostedes ao longo do seu mandato? Falan tamén de que prescindimos do servicio externo da ITE. Pois sí, claro que prescindimos, porque vostedes o deixaron sen contrato, sen continuidade, sen previsión.
A lei permite que estas funcións se realicen cos medios propios e así se está facendo. 2 persoas están dedicadas ao servicio de avaliación de edificios. Está todo ao día. Exactamente, son os mismos recursos que tiña esta empresa externa. Ademais, engadimos a un funcionario no Departamento de Inspección e Disciplina. Está previsto incorporar a máis persoal no Departamento de Urbanismo. Estamos reforzando o servicio e non debilitando. Falan tamén de andamios e ocupación de espazo público. Vaya rematando. Un minuto. Pois claro que hai andamios e ojalá que tengamos máis andamios, porque estamos impulsando a rehabilitación, porque hai xente investindo en Ferrol e porque a cidade se move. E os datos falan sós. Desde que chegamos ao goberno, as licencias urbanísticas teñen un aumento acumulado de máis dun 25%. E ano 2025 xa se sitúa como o mellor ano en licencias urbanísticas. Iso non ocorre nunha cidade abandonada, senón nunha cidade onde a xente quere mellorar, rehabilitar e investir. Está claro que todos o compartimos que hai edificios en mal estado. E se están levando os expedientes a cabo, se está multando e se están facendo execuciones subsidiarias. Pero se hai andamios é porque tamén se está invertindo na cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Grupo Socialista, señor Reina. Sí. Mire, non se enterou vostede de nada. Empezo por aí. O motivo desta moción non era debatir sobre Sánchez Barcaiztegui nin sobre Arce. Sánchez Barcaiztegui, como comentaba antes o señor Suárez, ou Arce, eran os dous exemplos máis recentes que sacaron o foco mediático e que fixeron que nos chegaran estas queixas que queríamos transmitirlle ao alcalde e motivo polo cal solicitábamos un plan completo, porque vostede do que fala é destes dous expedientes, mentres que o que estamos pedindo dende os grupos de oposición é, en primeiro lugar nós que presentamos a moción, queremos saber cal é a planificación. Existe algunha planificación? Primeira pregunta. Segunda pregunta, é certo que ese contrato que ese servicio estaba sen contrato, pero se estaba prestando o servicio igual que oficina de rehabilitación. Espero que non sexan tan atrevidos de tamén prescindir de oficina de rehabilitación. En seguinte lugar, gustaríame tamén comentar que se o motivo polo do cese de prescindir destes servicios que daba a ITE era pois que estaba sin contrato, creo que vostede saberá como eu que houbo a posibilidade de incorporar por sentencia xudicial a parte do persoal e a opción que tivo este goberno municipal foi non incorporar a este persoal técnico que podería prestar os servicios. Tamén di vostede medias verdades cando di que hai dous técnicos destinados e dedicados a esta tarea. É verdade. Bueno, pode ser verdade, porque a nos non nos lo conta que nas comisións nos di que non nos ten que informar de como organiza vostede o servicio. Pero agora que o di, tamén lle pregunto, eses dos técnicos dos que fala están dedicados en exclusiva a esta tarefa? Xa lle digo eu que non. Tamén lle digo que non é certo, polo tanto minte, cando di que está ao día con todos os expedientes, con todos os certificados. Isto, vostede, rematando. Sí, xa vou rematando. Vostede sabe exactamente igual que eu que non é certo. Apuntábanme por aquí que lle pregunte si as multas deste edificio se cobraron ou non, pero deixando esa pregunta, e tamén pode estar ben, lle pregunto si as execucións subsidiarias, que algunhas das que mencionou as iniciamos nós, si cobrou algunha execución subsidiaria, porque a definición da execución de execución subsidiaria é que a realiza o Concello e logo a repercute sobre a persoa que está incumplindo a súa obriga. Pero en resumidas contas, e para rematar, señor alcalde,
esta moción non é para a área de urbanismo, perdón, a área de urbanismo, esta moción é para vostede. Gustaríame que, como a lei di, que é unha competencia directa do alcalde, se implique en este asunto porque as consecuencias desta deixadez estamos pagando todos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, primeiro, acepto con deportividade o gancho de dereitas que me mandou na súa intervención. Se me mandara outro de esquerdas en privado, exactamente igual, pero bueno, acepto, non pasa nada. Vamos a ver, a cuestión aquí é que os recursos que ten o Concello son insuficientes. É unha obviedade que podemos todos estar de acordo. É unha obviedade que existe unha alarma social propiciada por dous casos puntuais, pero que son un exemplo claro de como está o barrio da Madalena. É certo, xa o dixen na miña intervención, que as cifras de rehabilitación dos últimos 12 anos son un exemplo para todo o país, pero eso non quita que ao lado dun edificio rehabilitado exista outro en estado de ruína ou a punto de estalo. Eu creo que, o como ben se di na moción, o que se trata de buscar solucións, e as solucións pasan por ter máis persoal adicado a este servizo. O que se di que existen dúas persoas, é certo que hai dúas persoas, pero que non están en exclusiva para iso. E os recursos é obviamente insuficiente, porque senón habería moitas máis multas coercitivas, serían os procedimentos máis rápidos, e non rematarían en prazos que non poden ser asumidos por unha administración. Eu creo que o que se dixo da Oficina de Rehabilitación, que xa o dixo tamén na miña primeira intervención, por exemplo, é un caso palmario do que está a acontecer en urbanismo. Están nunha situación precaria, non poden desenvolver o seu traballo, e os danificados son os que queren rehabilitar, o retraso que hai, que se haya preguntado en varias comisións, na declaración de área do barrio de San Pablo, que está aquí o seu presidente, que levamos moito tempo esperando por ela. Bueno, creo que é evidente que non é unha cuestión de poñerse medallas de a ver quen fixo máis execucións subsidiarias, senón de buscar as solucións para que non se teñan que facer ese tipo de actuacións, nada máis. Moitas grazas. Señora Concellera de Urbanismo. Moitas grazas. Bueno, eu falei destes dos casos porque os puxistis na moción, senón non os poñeres e non falábamos diso agora. E o persoal, pois o sacaremos polo medio legal, que será por oposición pública, como todos os funcionarios. Bueno, todos non, pero algunos sí. Pois mira, unha das execucións subsidiarias que fixemos, que está sen cobrar, por certo, pois é do Estado, exactamente do Ministerio de Facenda. Nos debe dinero dunha execución subsidiaria, a ver se algún día cobramos, o intentaremos. A Oficina de Rehabilitación, pois estamos traballando con eles para chegar a un acordo e regularizar este servicio. Traballando nelo e con eles. Nelo e con eles. Vale? Nelo e con eles. E o ano que ven intentaremos que quede resuelto e que quede o contrato como ten que estar e que poidan traballar de forma legal, non como están traballando agora. Moitas grazas. Moitas grazas. Breve turno de peche, señor Reina. Sí, moi breve, o digo, logo non vai a ser breve, pero bueno, o intento. Vamos a ver, por unha banda, unha sentencia judicial é un modo legal de acceder a ser funcionario. Eu non é por nada, pero por aclararlo. Por outro lado, coidado con como están traballando, con quen estén traballando, porque se o que pretenden é licitar un contrato, mellor non, o sea, mellor traballalo dentro da administración pública. E para rematar, e volvendo ao tema que de verdad me preocupa, miren, dentro das resolucións que nos trouxeron hoxe, unha delas, que poden comprobar as demais, ven unha resolución que nos seus antecedentes é unha orden de execución e nos seus antecedentes fala de que o 10 do 8 do 25 os bombeiros emitiron un parte no cal indican que se desprenderon lousas de granito da fachada do inmoble sito na rúa Breogán 1-3, que procederon a retirar as partes con perigo de caer a rúa pública.
se daba no informe un prazo de un día para pôr un paso protegido polo risco para os peóns que pasaran por ali. Isto foi o 10/8, cando se firmou a resolución pola que se notifica a propiedade, foron 3 meses despois. Por isto, señor alcalde, lle pido que lle poña atención a isto, porque logo pasan as desgracias, é mellor evitalas. Moitas grazas, imos a votar. Votos a favor. En contra. A moción é rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Pasamos ao último punto do pleno, rogos e preguntas sobre o cuarto plan de igualdade. Quen pregunta? Sí. Señora Lamas, ten a palabra. Moitas grazas, moi brevemente, hoxe sí. Bueno, pois este é un tema moi importante, eu creo que ademais todos compartimos a importancia que ten, bueno, pois, digamos, cumplir e dar seguimento a estes plans que teñen moitísima importancia e que bueno, que aprobamos entre todos hai xa uns anos. Por eso no ano, quería comentar que no ano 2022 o Concello de Ferrol aprobou o cuarto plan de igualdade que marcaba a actuación estratégica en política municipal de igualdade de xénero para o Concello de Ferrol para o período 2022 e 2026. Dado dende o inicio do novo mandato non temos moi claro cal é o grado de consecución, evidentemente son datos que ten o goberno e por iso preguntamos para poder ter estes datos e interesarnos por esta cuestión. Que grado de execución dos obxectivos marcados pode constatarse na finalización do presente ano 2025? Moitas grazas. Moitas grazas. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller. Grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois he de dicir que desde que goberna o Partido Popular, o plan que se aprobou efectivamente no ano 2022, concretamente en abril do 2022, eu podo falar dende o ano que nosotros estamos gobernando, ¿no? O alto grado de execución globalmente se pode decir que é así, tanto nos ámbitos da inserción sociolaboral como de benestar, de participación, de coeducación, de prevención e atención fronte ás violencias machistas. Este plan se divide en 3 ejes, concretamente cidade cuidadora, cidade inclusiva, igualitaria e cidade libre de violencias machistas, ¿no? Dentro da cidade cuidadora, bueno, pois se impulsou medidas directas de inserción laboral de mulleres víctimas de violencia de xénero, así como programas de apoio psicosocial ou de benestar a través de entidades especializadas. Ao anterior sumamos os números de convenios que o Concello ten establecidos con diferentes entidades sociais en apoios ás familias monoparentais, vulnerables e atención e discapacidade. Estas actuacións cumplen plenamente con os obxectivos de autonomía económica, saúde e intervención integral previstos no plan. Con respecto á cidade inclusiva e igualitaria, tamén fortaleceuse a estructura municipal de igualdade mediante convenios formativos, desenvolveuse a programación o Día do Orgullo LGTBI e favoreceuse tamén as visibilidades e participación social dos colectivos LGTBI e feministas, en coherencia cos obxectivos de gobernanza e participación sociopolítica. E con respecto á cidade libre de violencias machistas, aquí concretamente, bueno, pois donde maiores acciones destacan, ¿no? Entre elas, pois os obradoiros con perspectiva de xénero, Xuntas Medramos, puntos Lila, puntos Arco da Vella, talleres preventivos de detección e identificación de señales de violencia de género, microteatros, campamentos de conciliación, clases de defensa personal, skate room, roteiros, tanto Ferrol en femenino como Ferrol diverso, laboratorios de apoderamiento LGTBI, charlas, coloquios, formación online de igualdad y de violencia de género, revistas. Bueno, perdón, estaba, bueno. Pero pasou o minuto. Sí, pasou. Perdón. Moitas grazas, queda moi ben contestada, poden a completar en comisión. Seguinte pregunta sobre a cidade deportiva da fase 2 a Cabana. Señor Mato. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois a miña pregunta vai relacionada pois con un informe que se fixo público nos pasados días en relación con
o mapa de zonas inundables elaborado polo Ministerio de Transición Ecolóxica. Segundo o cal, existe risco de inundación na contorna da enseada da Malata e na zona da Cabana, xustamente onde se van a executar as obras da cidade deportiva fase 1 e fase 2. Tendo en conta isto, a pregunta é a seguinte: cales son as medidas de prevención que se tomaron no proxecto en relación con esas inundacións e en que apartado do proxecto se atopan para abordar estes riscos? Grazas. Dalle contestación á concelleira delegada de Urbanismo. Moitas grazas. Pois, efectivamente, a Ensenada da Malata e a Cabana son zoas inundables que xa as ten recollidas augas de Galicia dende fai anos, e na súa resolución xa indican que hai que presentar as medidas correspondentes. Neste caso concreto, as medidas son que se instalarán paneis informativos, tal e como nos indican os técnicos de augas, e tamén as zonas de evacuación en caso de risco. Moitas grazas. Moitas grazas. Sobre a denominación do Estadio da Malata, señor Reina. Bueno, esta pregunta traemos a pleno despois de levar a comisión e non ter resposta. Isto é moi sinxelo, hai máis dun ano se acordou por unanimidade neste pleno o cambio de denominación do estadio e queremos saber cando se vai a dar cumprimento a este acordo. Dalle contestación ao tenente alcalde. Pois, efectivamente, non teñan ningunha dúbida. Sempre defendimos o nome de Isidro Silveira e farase realidade ao longo deste mandato. Rematados os puntos do pleno, levantamos a sesión.